Bos días, señoras e señores diputados, medios de comunicación, público que nos acompaña, funcionarios da Casa. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno desta Diputación correspondente ao mes de novembro. Comenzamos polo primeiro punto da orde do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o 29 de outubro de 2019. Non sei se hai algunha cuestión á acta. Sí, doña Elena. Non hai ninguna cuestión e anunciamos o voto favorable. Perdón? Perdón, doña Elena, que non lle entendín. Que anunciamos o voto favorable, que non hai ninguna cuestión. Moitas gracias. Os demais voceiros non teñen. Moi ben, pois entón sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Gracias. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é proposta de aprobación se procede en relación cos escritos de Concello solicitando modificación e sustitución de investimentos incluídos no Plan Único de Corporación cos Concellos 2019. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, correspondente ao día 21 de novembro de 2019, y se dictamina favorablemente la propuesta presentada y se eleva al Pleno para su aprobación si procede. Moitas gracias, señora secretaria. Non sei se hai debate. Non hai debate. Moi ben, pois sometemos entonces a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é proposta de adhesión á Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la misma Comisión de Asuntos del Pleno correspondiente al día 21 de noviembre y el dictamen es favorable y le corresponde al Pleno su aprobación. Moitas gracias, señora secretaria. Non sei se hai debate neste punto. Sí. Non hai debate e anunciamos a nosa abstención. Moitas gracias. Outro voceiro, moi ben. Pois entonces, se non hai debate, sometemos a votación con esta explicación de voto da voceira do Partido Popular. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 12 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 4, que é proposta do Goberno pola que se solicita ao Goberno da Xunta de Galicia a retirada do anteproxecto de lei de creación da Sociedade para a Xestión do Ciclo Integral da Auga. Para presentarnos esta iniciativa, ten a palabra don Efrén. Gracias, señor presidente. Bo día, señoras deputadas e señores deputados, público e membros da prensa. Ben o Goberno da Xunta de presentar o anteproxecto de lei da Sociedade de Xestión para o Ciclo Integral da Auga, ou a chamada coloquialmente como Sogama da Auga. Despois de facer un análisis, chegamos á conclusión de que este anteproxecto de lei pretende que os concellos financen investimentos en depuración e saneamento que son parte das obrigas da Xunta de Galicia. O sentido do anteproxecto de lei é a evidencia de que a Xunta non foi capaz de cumprir coas súas obrigas en materia de depuración e saneamento e quere obrigar os concellos a financiar investimentos e competencias que non son municipais. O Goberno galego ten unha amenaza moi seria da Unión Europea de sancións por non ter as rías saneadas e depuradas. Ante esta situación, pretende que sexan os concellos os que financien unha parte importante desa falta de cumprimento das obrigas. Dase casos concretos nos que o Concello exerce en materia de ciclo de auga todas as competencias que ten e que de entrar nesta sociedade exercería competencias que non lle corresponden e, ademais, sin ningún tipo de financiamento por exercelas. Danse contradicións e incongruencias. A contradición na obriga de formar parte da sociedade mercantil. Regúlase tanto o capital da empresa como os servicios vinculados nos artículos 2 e 5, dunha banda establecese que a adhesión a esta sociedade mercantil por parte das entidades locais é voluntaria, pero, por outro lado, establecese que as deputacións teñen a obriga de adherirse.
Incongruencias tamén na fórmula da decisión para os concellos. Para adherirse aos concellos establécese que deben comprar accións, mas que se poden facelo adendando as sancións da Diputación. A Xunta de Galicia reservaríase o control do 51% do accionariado da sociedade mercantil e o resto adquirirían as Diputacións, polo que os concellos para adherirse terían que adhear a acción da Diputación correspondente. O problema estriba que se algunha Diputación non se adhire e recorre judicialmente esa obriga, os concellos desa provincia non se poderían adherir siquiera. As tarifas son unilaterais. Con esta proposta de anteproxecto de lei quedaría en maus únicamente da Xunta decidir cales son o canon. As Diputacións e os concellos terían obriga de estar nesa sociedade, pero ningún poder decisorio a hora de decidir as tarifas. Tamén, unha vez máis, e iso é marca do Goberno Feijóo, a arbitrariedade no financiamento dos investimentos, xa que no artigo 10 establece mecanismos para financiar as obras necesarias do caso de unha explotación necesite investimentos, fixando o terzo dese investimento para Augas de Galiza, un terzo para a entidade local, outro para a Diputación. Pero, como sempre hai algunha trampa, no apartado 3 abre a posibilidade de cambiar ese reparto, que, vendo como actúa históricamente o goberno do señor Feijóo, o que abre a porta para que os gobernos máis afíns ou que máis lle gusten o Partido Popular pois podan ter unha sobrefinanciación de Augas de Galiza, que se traduce en que os gobernos que non sean do PP pois terían que poñer un terzo e os outros, a discreción da Xunta de Galiza, pois poderían ter máis financiación. Tamén hai contradicións no marco competencial. A suposta adhesión voluntaria dos concellos á sociedade mercantil transfórmase na disposición adicional. A sociedade xestionará o servicio relacionado no anexo 1 previa suscripcións polos concellos de accións desa sociedade. E, ademais, indica que no caso de que os concellos non seguisen o procedimento previsto para a adhesión, poderá procederse á revisión de explotación en entidade local correspondente. Isto implicaría a entrada obrigatoria do concello na sociedade e o compromiso de asumir un terzo dos investimentos, así como as tarifas das EDARs, que son competencias da Xunta, e que de non facelo, a Xunta revertiría esa instalación ao concello. As competencias da Administración galega, a actual Lei de Augas de Galiza de 2010 establece que a depuración das augas residuais son competencias da Administración galega, como recolle tanto no preámbulo como no artigo 32. Ademais, en virtude desa competencia, a Xunta establece na propia Lei de Augas un canon para todas as relacionadas co ciclo de auga e a creación dunha taxa, isto é, coeficiente de vertedura, que funciona como un mecanismo para a financiación dos gastos de explotación e investimento nas infraestructuras. Xa na Lei de 2001 establecese no artigo 7 que a competencia en depuración de augas residuais era da Xunta de Galicia. Foi daquela, en virtude desas competencias, cando a Xunta comenzou a reclamarlle aos concellos a sedar. Un dos exemplos foi a dar de Proceres, no Concello de Pontevedra, que era de xestión municipal, e en xullo de 2007 pasou a ser de xestión galega. Ou tamén da Edar de Arcade, que ao rematar as obras pasou a ser xestionada directamente pola Xunta. Ben, nesta proposta, por estos todos os motivos que acabo de decir e por algúns máis, pedimos instar a Xunta a retirar o anteproxecto para a creación da Sociedade de Auga, instar a Xunta de Galicia a incrementar a dotación do Fondo de Cooperación Local ata o 5% da recaudación tributaria galega e repartilo integramente en base de criterios de extensión, población e de dispersión poblacional. Isto ven a ser a repartir con criterios, senón como acostuma os gobernos populares. Vese na Xunta, vese na única diputación que non estamos nin o BNG no PSOE, que non existe o plan único, porque vostedes prefieren repartir os fondos de outras maneiras. E, bueno, isto ven esta lei ven a rachar as competencias dos concellos, das diputacións, e a montar un chiringuito máis para poder repartir os fondos como lle gusta ao Partido Popular, que según si eres un goberno afín ou un goberno non afín. E, bueno, agora acabase o tempo por este turno. Moitas gracias, don Efrén. Por o Grupo Popular, que vai intervir? Sí. Don Javier Castiñeira ten a palabra.
Bueno, moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos. Señores diputados do Goberno, cada vez nos sorprenden máis vostedes coas súas propostas. Agora que ven a posibilidade de facer unha sociedade pública galega para a xestión das augas, a vostedes non lles gusta. Encheron cantidade de propaganda electoral falando de remunicipalización, de xestión pública de servicios. Sí, o BNG prácticamente en todos os programas electorales. E agora que ven unha sociedade que ven a intentar salvar esas dificultades que temos concellos, especialmente os pequenos, non lles gusta. Xa non é que non lles guste, é que encima lles chaman chiringuitos. Ademais, eu creo que dunha forma bastante pouco educada, porque entendo que o Consorcio de Bomberos na provincia de Lugo non é un chiringuito. O Consorcio Galego de Benestar que vostedes crearon tampouco é un chiringuito. E o Consorcio de Augas galego tampouco debería ser un chiringuito. Ademais, falan de favoritismos, falou vostede agora de favoritismos e falan na súa exposición de motivos, que fale a Diputación de Lugo, que sirveu de plataforma para proxectar os candidatos do BNG do Partido Socialista en todas estas últimas eleccións, que puxo a dedo as residencias aló donde quería en gobernos amigos, que encheu de convenios diferentes concellos e outros nos deixou mirando para os demais. Eu creo que é un pouquichiño de risa. Lle digo tamén que presuman dos criterios obxectivos e que presuman do plan único. Eso non lle lo vamos a admitir no Partido Popular. O plan único sabe vostede perfectamente que ven a raíz precisamente dunha petición do Partido Popular, porque vostedes repartían, como decía hai un cachiño, a dedo os fondos da Diputación. Para aprobar eses orzamentos, en este caso falo co Partido Socialista, o Partido Popular pideu criterios obxectivos de reparto, e iso é o plan único. Mire, voulle dicir os favoritismos que ten a Xunta de Galicia nos seus orzamentos do ano 2020 para a provincia de Lugo en infraestructuras referentes ás augas. Mire, para Édar de Foz, gobernado polo PSOE e polo BNG, 500.000 euros. Para Édar de Burela, para o inicio da Édar de Foz e para o inicio da Édar de Burela, 250.000 euros, tamén gobernado polo PSOE e prácticamente tamén polo Bloque Nacionalista galego. Para a mellora da Édar de Viveiro, estaba esperando, eu creo que a señora Loureiro, 1.320.000, a máxima inversión que hai para o Concello de Viveiro, que además ten outros 100.000 euros para combatir as inundacións, gobernado polo Partido Socialista. Para o Concello de Ribadeo, abastecemento de augas, non o vamos a dar en euros, vamos a dar en bolsas de pipas. 100.000 bolsas de pipas para o señor Suárez. Eu creo que lle vai a dar que vendelas, incluso se pode atragantar con elas. Para Alfoz, 171.000 euros para xestionar a depuradora. Solo 2 concellos do Partido Popular teñen inversións nominativas, un é Castro de Rei con 550.000 euros e outra é Cospeito con 350.000. E hai máis concellos do Partido Popular na provincia de Lugo gobernados por gobernos do Partido Popular que do resto. De favoritismos e subvencións opacas dirixidas, eu creo que poden falar vostedes. Mire, por moito que recaudáramos co canon, a Xunta de Galicia inverteu nestes 10 últimos anos 1.100 millóns de euros en infraestructuras de abastecemento. Non conformes con iso, é necesario seguir mellorando especialmente a xestión nos concellos medianos e pequenos. Temos moitísimas dificultades para dar unha boa calidade no servicio das augas e da depuración. Esa entidade, a Sociedade Galega Pública da Xestión da Auga, vai estar participada maioritariamente pola Xunta de Galicia, que vai a ser a que máis aporte, vai estar participada tamén polos concellos e pola propia Diputación de Lugo. Como non vai a estar a Diputación nesa sociedade, sabendo os problemas que tenen os concellos coa auga? Esa sociedade vai aportar, pois a parte de boa xestión, menores custos, porque vai a facer unha xestión conxunta, vai a poñer a disposición dos concellos técnicos
concellos que non tiñamos especializados nese servicio e vai a mellorar moita a calidade do servicio que damos. Ademais, vamos a ter unhas tarifas cualificadas, o sea, igualitarias. Non fagan política coa auga como fixeron cos residuos e como fan coa sanidade. Non se ría, de verdad. Eu sei que vostede leu moi ben, pero non ten moi claro, seguramente porque non foi alcalde e non sabe os problemas que tenen a auga, pero o presidente sí que sabe os problemas que ten a xestión da auga. Hai un pacto local por a auga. Están de acordo os concellos, A Fegán, gobernada por un alcalde socialista, está de acordo con todo isto. Non faguemos política coa auga, que é un ben necesario, que é un ben que nestas próximas épocas, coas épocas de seca e de cambio climático, pois vai a ter que ter unha xestión moito mellor da que estamos a facer actualmente. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Castiñeira. Doña Pilar, ten o seu turno. Moi ben, moitas gracias. Bo día a todas e a todos. Certamente, señor Castiñeiras, vostedes son os que nunca van a deixar de sorprendernos con ese apoio incondicional ás políticas de asoballamento que ven exercendo o Goberno da Xunta de Galicia coas deputacións e cos concellos, e a verdade é que sorprende significadamente que o faga vostedes a defensa acérrima cando ata fai 2 días era alcalde. Mire, o anuncio que acaba de facer a Xunta de Galicia dun proxecto legislativo para a creación dunha sociedade para a xestión do ciclo integral da auga constitúe, como ven sendo habitual, un exemplo de iniciativa formulada dende arriba, sen escoitar nin os concellos nin as deputacións. Un proxecto que se aproveita desa negativa que ten a Xunta de Galicia á hora de garantizar a suficiencia financeira que os concellos necesitan para desenvolver as súas competencias e que, ademais, non respeta en ningún caso a autonomía local. E vou aclarar por qué. Cando fai referencia ao capital social desa sociedade de nova creación, a chamada Sogama da Auga, o anteproxecto atribúe á Xunta de Galicia unha participación maioritaria, en ningún caso inferior ao 51%. E pasa aos concellos e ás deputacións o 49% restante. Cando fala de financiamento das actuacións necesarias para prestar eses servicios, dice que as actuacións serán financiadas a partes iguais, un terzo a cargo da comunidade autónoma, outro a cargo da deputación correspondente e outro a cargo do concello. Vaya, que a Xunta de Galicia, que se reserva o 51% da participación, para o financiamento aporta só un 33%, e aproveitándose desta coyuntura, salva a situación ante a Unión Europea. Esa é a realidade. Esa é a realidade, señor Castiñeiras. Ese deseño vulnera, por unha parte, o ordenamento legal e, por outra, as mínimas normas de cortesía institucional. Por iso, dende o Goberno da Deputación de Lugo, rexeitamos ese deseño. Primeiro, porque a Xunta pretende arrogarse a capacidade de fixar investimentos ou decidir sobre a xestión dos orzamentos da Deputación, deputacións e ou concellos. E segundo, porque pretende convertir a deputacións e concellos en socios minoritarios sin capacidade para decidir ao mesmo tempo que lles está fixando obrigas orzamentarias. E, ademais, por se fora pouco, cando se fala da forma establecida para afrontar o financiamento dos investimentos nos concellos, tal e como redactan ese anteproxecto, abren unha porta moi amplia á discrecionalidade e a que a Administración autonómica decida pola súa conta e sin ningún tipo de control con que concellos prioriza a firma de convenios ou a que concellos ou a que deputacións lles permite reducir a súa participación económica nos investimentos. Na creación dese anteproxecto, botamos en falta calquera tipo de análisis económico sobre o impacto da creación desta sociedade. Non se definen as tarifas a cobrar, nin se alude ao impacto económico da medida no que fai referencia a familias e concellos. Eso sí, creo lembrar que no artigo 9, fala de garantizar a sustentabilidade económica e financeira da nova sociedade. Eso sí, da nova sociedade. E que hai da sustentabilidade económica e financeira dos concellos e das familias? Deso obvian falar. A aplicación desa norma
Suporía de inmediato un importante incremento, sen dúbida, no recibo da auga para a maioría dos galegos e das galegas. E a Xunta de Galicia, coa máxima responsabilidade, debería, cando menos, ter en conta que actualmente só unha pequena minoría dos concellos galegos repercuten na veciñanza o custe do saneamento das augas e que as tasas que están pagando os veciños e veciñas polo suministro varían moito entre uns concellos e outros. O anteproxecto que presentan non ten en conta as diferencias de tamaño dos concellos, nin a poboación, nin a orografía, e fai unha automática igualación de tarifas que propoñen e que pode xerar situacións inxustas. Esquecen a economía dos concellos, non contemplan ningún retorno para eles, non recollen a demanda dos concellos de percibir unha porcentaxe do canon da auga cobrado pola Xunta. Do canon da auga vamos a falar dentro un pouquiño. Segundo os presupostos de Augas de Galicia, a Xunta recaudará no 2019 preto de 52 millóns de euros en concepto de canon. Desa cantidade, só o 56% será gastado ou invertido en investimentos ou transferencias a outras administracións. O 44% irá destinado a gasto corrente. Un reparto que, como vostedes ben saben, os concellos veñen rexeitando na FEGAN en favor dunha reversión do 50% para as facendas locais, para os concellos, para realizar investimentos en abastecemento e saneamento, e que outro 50% se destine a un fondo de solidaridade que atenda as necesidades dos concellos que non poden asumir o custo destes traballos. Un reparto que acabe con esa actual discrecionalidade que utiliza a Xunta de Galicia e co que artella o seu plan de actuacións e convenios con un claro carácter electoralista. Por todo o que lles acabo de explicar, o anteproxecto de lei resulta facilmente rexeitable, tanto no fondo como nas formas. Nas formas, primeiro, non buscou o diálogo cos concellos ou coas deputacións, aínda que si se permiten invadir o seu marco de competencias, claramente. E, no fondo, a creación desta sociedade parece máis a prolongación dos criterios de arbitrariedade cos que actúa a Xunta que unha medida destinada a mellorar a xestión do ciclo da auga. Moitas gracias. Gracias. Don Afrente, en un segundo turno. Ben, señor Castiñeira, mire, sobre a paternidade ou maternidade do plan único, eu creo que deberían deixar xa de arrogarse, porque nadie lles cree sinceramente, porque alá onde teñen maioría suficiente para non aplicar criterios obxectivos de reparto de fondos non o fan. Claramente a Diputación de Ourense e claramente a Xunta de Galiza. Entón, deixen xa, cando na Diputación de Ourense ou na Xunta gobernada por vostedes utilicen esos criterios, entraremos a un debate serio se vostedes van por esa vía ou non van. Pero, senón, mentras, home, é un pouco de chiste, non discutir, porque só hai que ver que administracións o fan e cales non. Curiosamente, as que goberna o Partido Popular non, e nas que non goberna, si o fan. Home, aí creo que o debate xa queda acotado, entón, bueno, se pretenden un debate serio sobre eso, modifiquen as súas políticas e despois veremos. A ver, falábamos de chiringuito, non todas as sociedades son un chiringuito, pero aquí co que propoñen, claro, vostedes pídenos que teñamos confianza nun goberno que leva actuando como actúa en darlle poñer o diñeiro, concellos e diputacións, e darlle a maioría ao goberno da Xunta e que teñamos confianza en que o van facer ben. Pois mire, da nosa parte, confianza nun goberno da Xunta gobernado por Núñez Feijóo, cero. Cero, eso yo digo. Isto parecenos unha trampa, porque o levan facendo, pasou con Sogama e pasa con isto, e pídenos fe e non a temos. Non temos fe nesto, que só ven para sacarlle competencias a diputacións e concellos e solucionar un problema no que levan 10 anos sin traballar. Pasa que ahora veñen as amenazas de sanción da Unión Europea e puxeronse nerviosos e fixeron a chapuza, bueno, vamos facer como sempre. Fai falta diñeiro, de onde sacamos? Dos concellos. Quedámonos con o diñeiro dos concellos do canon da auga e a maiores obligarmos a invertir no que nos digamos e nas condicións que digamos e vamos a decir aos concellos canto teñen que pagar os veciños por esa xestión. Home, pois evidentemente a nós este plantexamento así non nos gusta. Evidentemente estamos a favor de remunicipalizar, pero isto non é remunicipalizar. Isto é sacarlle competencias aos concellos para que teñan fe en que entreguen os cartos o Mesías que é o señor Feijóo e que nos lo faga ben porque os concellos e diputacións non sabemos gobernar.
Home, pois fagan propostas serias dunha xestión da auga. Evidentemente hai moitos problemas e non os vou banalizar. Eu non vou dicir que 100.000 euros para os veciños de Ribadeo son pipas. Non vamos facer eso. Eu non fun alcalde, pero ao mellor os concelleiros estaban de homes de palla ao lado, pero eu fun e son concelleiro e en Sarria, por exemplo, temos problemas con a edar. Nos que Augas de Galicia non vai invertir un duro. Non fai falta ser alcalde para saber esos problemas. Entón, presenten un proxecto serio que veña a solucionar o problema e que non saque as competencias e non nos pidan fe nun goberno que o único que fai é repartir os fondos a dedo. Muchas gracias, don Efrén. Don Javier, tenemos el segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. Mire, señora García, sabe cal vai ser o primeiro concello en apuntarse para formar parte da sociedade galega da xestión da auga? O Concello de Monforte. A que sí? Estou seguro, señor presidente, que vostede vai ser o primeiro en apuntarse. Hasta non hai moito tempo vostede tiña problemas con Aqualia, non sei se o sigue tendo ahora, pero cando estaba na oposición, decía o noso presidente, decía o señor Tomé, dun alcalde do BNG, decía, el Grupo Municipal Socialista Monforte acusa al alcalde de Monforte, el nacionalista Severino Rodríguez, de tener escuros intereses con Aqualia, la empresa concesionaria del servicio de abastecimiento de agua en el municipio. Vostedes fan moita política, cando están na oposición da auga, falan de remunicipalizar, porque se enche a boca de remunicipalizar, pero cando poden facer, como o señor presidente, ou moitos dos alcaldes que aquí están, alcaldes de Viveiro, en Ribadeo e demais que goberna o BNG, tenen concesións e siguen sacando a concurso os servicios municipales. Sabe cantos servicios ten externos e non remunicipalizou, por exemplo, o Concello de Lugo? Máis de 80 servicios externalizados. Máis de 30 millóns de euros se gastan iso. Claro, o PP é o que privatiza. Vostedes son o exemplo de todo. Mira, fala mal de Sogama. Sogama, cos seus defectos, é un antes e un despois do tratamento de residuos en toda Galicia. Mira, a vostedes que lles gustaba moito ir sacar a foto aos vertedeiros, vían unha columna de fumo, aqueles vertedeiros que había en todos os concellos. Desapareceron gracias a Sogama, cos seus defectos e coas súas circunstancias. Xa sei que agora non tenen a donde ir sacar as fotos. Bueno, fala o Partido Socialista de reparto xusto. Aquí o temos, yo acabo de dicir. Ese é o reparto que fixo a Xunta de Galicia para infraestructuras adicadas á auga. Vostedes eran os do dedo para os convenios. A mí nunca me chamaron para facer un convenio cando era alcalde do Partido Popular, hasta que chegou o Plan Único. Como que non houve diálogo cos concellos? E a FEGAN que é? A FEGAN representanos a todos os concellos. Hai un alcalde socialista presidindo a FEGAN. Está de acordo con estos. Hai un pacto local pola auga. O resto das comunidades están tomando as medidas. Estamos nunha situación complexa nos tempos nos que vivimos, unha situación de seca, unha situación de cambio climático. Os recursos tan importantes como a auga hai que tratar de xestionalos ben e xestionalos dunha forma ecuánime e xustas. Con ela, todos os galegos que estiñamos nese pacto vamos a pagar a auga por igual, todos. É claro que tenen que estar as diputacións. Se as diputacións estuvesen no Consorcio Galego de Benestar, non iba a pasar o que pasou coas residencias. Pensen ben un pouquinho Javier. Moitas gracias. Doña Pilar, ten o seu segundo turno. Moi ben, señor presidente, gracias de novo. A verdade, señor Castiñeiras, é que poñía vostede cara de sorprendido cando lle decía que a Xunta de Galicia fallou nas formas, e efectivamente, a Xunta de Galicia fallou nas formas, porque fixo oídos xordos ao que lle decían os concellos na FEGAN. Por eso fallou nas formas. Dialogar, aparte de estar presente na conversa, quere decir ter capacidade para escoitar, asimilar e mudar na toma de decisións cando llo din. Pero vostedes parece claro que non queren facer isto, ese non é o seu camiño, porque, dende logo, é fácil de entender que quen se reserva o 51% da propiedade e se autoatribúe a maioría no proceso da toma de decisións, pero só contribúe con un tercio dos investimentos, dende logo non está para nada preocupado por diseñar un marco de xogo racional e convinte para todos.
Un proxecto como o que propoñen, que é un exemplo dunha iniciativa formulada dende arriba, que aproveita esa sistemática negativa que a Xunta de Galicia fai á hora de garantizar a suficiencia financiera que os concellos necesitan para a prestación de servicios, que non respeta a autonomía local, que se reserva ese 51% da propiedade e, polo tanto, a toma de decisións, pero só aporta o 33% para os investimentos e, ademais, o reparte con absoluta discrecionalidade. Para eso, o mellor exemplo é o do canon da auga, que se arroga a capacidade de fixar os investimentos ou decidir sobre a xestión dos orzamentos das diputacións ou dos concellos, e que pretende converter as diputacións en socios minoritarios sin capacidade de decisión, a vez que intenta fixarlles obrigas orzamentarias, dende logo a eso nós non lle podemos chamar capacidade de diálogo. Non se está preocupando por buscar un consenso, nin se está preocupando por diseñar un marco de xogo que sexa aceptable para todos. Ese non é o criterio que se está facendo dende a Xunta de Galicia. En ese sentido, ven esta moción, apelando ao rigor que deberán de ter a maioría dos que aí se sentan como alcaldes, que logo por detrás trasladan outras cousas, porque isto sucede, e ven as necesidades reais dos seus concellos, apelando a ese rigor e a esa seriedade cos veciños e veciñas, lles traíamos esta moción para que poideran apoiala. Pero vostedes prefieren inclinarse por defender os intereses de Feijóo. Nada máis que decir. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Doña Fren, ten o turno de peche. Sí. Ben, bueno, o problema da auga, decía vostede, saben o problema da auga, claro que o sabemos. De aí ven esta moción, pero o problema é que o goberno da Xunta sempre fai así. Ten un problema, deixa uno pasar, 10 anos sin facer nada, e chega o momento de ter que reaccionar para evitar multas da Unión Europea e miramos para a parte máis débil. Cal é a parte máis débil? Os concellos. Vamos obligalos a facer as inversións, eso sí. De financiar máis os concellos, non. Vostede presumía de haberse de alcalde, que foi. Creo que sabe que o problema do financiamento local é grave, creo, ou debería. Entón, aquí o que propoñen é eso. 51% para nós, poñemos o 30% e diputacións e concellos a facer o que diga o goberno da Xunta. Pois eso, nin é unha solución para o problema, nin van tragar, non van tragar as diputacións e non van tragar os concellos, porque non están propoñendo solucións. Están propoñendo lavar a cara a un goberno incompetente. Entón, aí está a proposta. Moitas gracias, doña Fren. Bueno, señor Castiñeira, eu penso que vostede tenme cariño e quere que eu interveña, non? É verdade que non tiene ningún interés en intervir, pero sí me gustaría facerlle un par de precisións. Que pena que a Monforte non lle tocara esa pedrea que vostede dixo por aí, que anduvo sembrando por varios concellos, porque a mí non me tocou nada desa pedrea. Debe ser que o señor Feijóo ten a vista un pouco desviada e non apunta para ali, non? Dígalle algo, dígalle a ver se corrixe o tiro, como facíamos na mili. Cando fomos na mili, cando non che deban o tiro, corrixías o tiro, non? Vostedes, ao mellor, posiblemente non sabe, pero aquí, ao mellor, hai compañeros seus que sí. Entón, a ver se corrixe un pouco o tiro, o disparo, e apunta ben. E logo, bueno, así nun afán provocativo cariñoso, me dice vostede que Monforte vai ser o primeiro en apuntarse á sogama da auga. Sabe o que lle digo? Pois, home, sinto defraudalo, pero vai ser que non. Vai ser que non. Con esta sogama, con outra sogama e outra cousa. Con esta. Porque, mire, non vou falar de outros concellos. O meu concello paga de canon, dependendo do ano, pero entre 380, 400.000, 460, 360, máis ou menos, esa é a media. Desde o ano 12, levamos pagados cerca de 3 millóns de euros. Retorno dese pago dese canon, cero. Cero é así redondo, cero. E nós que facemos con ese canon? Facerlle de recaudadores para o señor presidente da Xunta, para Augas de Galicia, que logo nos explica un día a directora xeral de Augas de Galicia que o que é o funcionamento de Augas de Galicia se paga con ese canon. Vostede sabía iso? O funcionamento do propio organismo, en vez de pagarse con fondos dos presupostos da Xunta de Galicia, como calquera outra dirección xeral ou calquera outro organismo, non, se financia con ese canon. E logo non hai un criterio de reparto
mínimamente obxectivo. Porque nós que lle dixemos desde a FEGAN, que agora vou deixar de estar, pero hasta agora estaba tamén na xunta directiva da FEGAN, e eu creo que usted, dixo cousas que non son exactas, polo menos eu non estuve nas reunións onde o presidente da FEGAN, que agora acaba o mandato, dixera que amén. Non. O que dixemos foi sempre que si estamos por un organismo que, efectivamente, igual que pasa en Asturias, leva este tema e que había que ter un reparto solidario, de tal xeito que a metade dese canon se revirte aos concellos que o pagan para que o invirtan, non en outra cousa, o invirtan en abastecementos e saneamentos, non en outra cousa, en eso, que é por que se paga, e outro 50% que sí, que o xestione a Xunta de Galicia para ser solidario con quen? Pois con aqueles ayuntamientos que teñen menos capacidade económica, que non poden facelo por si solos, etc., que son concellos pequenos, etc. Así estamos de acordo. Pero, de outra maneira, señor Castiñeira, enténdame que lle diga que vai ser que non. E remato. Vostede falaba de Aqualia. Mire, eu algunhas cousas non fixen porque non me deixaron que non tiña maioría. Agora, neste mandato que estamos empezando, unha cousa faremos porque cambiou a situación. Pero, mire, Aqualia no Concello de Monforte contrataron a vostedes. E crearon un problema que vai durar 25 anos. Tan é así que nos primeiros 3 anos tiña que facer unha serie de inversións que ainda non se fixeron hoxe. E tiñan que facer nos primeiros 3 anos que estaban ustedes gobernando. Por tanto, flaco favor lle fixeron ustedes ao Concello de Monforte contratando a empresa Aqualia. E xa non me alargo máis porque estou respondendo a vostede. Eu non tiña pensado intervir neste punto, ni moitísimo menos. Así que dou as gracias por darme a oportunidade de poderlo facer. Dito eso, gracias, señor Castiñeira, sometemos a votación a proposta do Goberno para solicitar á Xunta de Galicia a retirada do anteproxecto de lei de creación da Sociedade para a Xestión do Ciclo Integral da Auga. Votos a favor? 13. Votos en contra? 10. No, 12, non? 12, perdón. 12. Por tanto, queda aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar a implantación das técnicas robotizadas da Vinci no Hospital Universitario Lucas Augusti. Para expoñer a iniciativa ten a palabra doña Pilar. Gracias de novo. E para esta primeira intervención centrareime no corpo expositivo da moción, no que reflexionamos sobre diferentes aspectos, e un deles é que a aplicación das novas tecnoloxías e da robótica son hoxe en día un dos principais campos de evolución da atención sanitaria, algo que a ninguén lle pasa inadvertido. E dende as novas aplicacións que afondan no diagnóstico precoz ata o tratamento cada vez máis personalizado dos doentes ou mesmo seguimento a distancia, as novas tecnoloxías son cada vez máis unha ferramenta fundamental no eido da saúde. No que fai referencia á robótica, o seu emprego sanitario resulta xa imprescindible como axuda para os médicos e profesionais sanitarios á hora de levar a cabo cirurxías non invasivas que resulten menos agresivas para os enfermos e para as enfermas, técnicas que xunto cuns mellores resultados tamén reduzcan o risco de complicacións posteriores e que reduzan así a estancia hospitalaria e permitan unha mellor e máis rápida recuperación. Desgraciadamente, a situación coa que nos atopamos é con un desinterés polos servizos públicos, a mala xestión e tamén unha incapacidade por comprender cales son as tendencias que marcan o futuro e a evolución da atención sanitaria e que son, en definitiva, as que están marcando as liñas de actuación da Consellería de Sanidade, que o que fai é manter os hospitais públicos galegos no furgón de cola no que se refire á incorporación de técnicas robóticas. Un bo exemplo disto témolo no eido da uroloxía, no que ningún hospital galego conta a data de hoxe cun equipo robotizado da Vinci, unha tecnoloxía de vanguarda nas intervencións non invasivas relacionadas con cáncer de próstata, colorectal ou ben de cervix, e que conta con moitas outras aplicacións no eido da ciruxía e da xinecoloxía.
No ano 2016, fai xa casi 4 anos, e no marco dunhas xornadas cirúrxicas que organizaba a Sociedade Galega de Uroloxía, un robot Da Vinci foi empregado por primeira vez nun hospital público galego, no de Pontevedra. E, dende entón, os profesionais da sanidade pública galega e os seus doentes observan con asombro como a Xunta segue estudiando se lle compensa ou non lle compensa adquirir un equipo que se ten convertido en referente nos tratamentos que antes mencionei. Un equipo que reduce a dor, o risco de infección, que elimina moitas das complicacións da cirurxía tradicional, que reduce considerablemente o proceso posoperatorio. Hai datos que o indican. A mediados do 2018 había xa 4.600 sistemas Da Vinci instalados no mundo, 3.000 en Estados Unidos, 800 en Europa, máis de 600 en Asia. En conxunto, España e Portugal sumaban 60 e ningún deles estaba na nosa comunidade autónoma, na nosa sanidade. Mentras tanto, a Xunta de Galicia o que fai é dudar, analizar nestes 3 anos, e foron moitos os hospitais públicos que en Andalucía, Castilla e León, Cataluña e Madrid incorporaron equipos con estas técnicas. Só o hospital, para darlles un dato, universitario de Belvich, en Barcelona, ten programadas 575 operacións co sistema Da Vinci para o ano 2020. En Galicia, coa rapidez característica da Consellería de Sanidade e coa súa visión para comprender por onde vai o futuro, os galegos que queiran optar por esta técnica punteira terán que desplazarse, se teñen recursos suficientes para pagalo, aos 2 hospitales privados que xa contan con estes medios na nosa comunidade autónoma, un ubicado na Coruña e o outro en Vigo. Os veciños e veciñas de Lugo, que son sabedores e coñecedores do abandono ao que o Sergas ten sometida a nosa provincia e, polo tanto, os nosos recursos sanitarios e o hospital universitario, foron dos primeiros que reclamaron esta tecnoloxía. Dende o ano 2017, diferentes asociacións e colectivas, como poden ser a Plataforma en Defensa da Sanidade ou a Federación e asociacións de veciños da provincia de Lugo, solicitaron o estudio e a implantación desa técnica na nosa provincia. Por este motivo, porque é unha necesidade para todos, porque garantiza as intervencións e porque disminúe os riscos e mellora a recuperación dos pacientes e porque hoxe en día a economía non sería unha limitación para a Consellería para poder adquirir algún destes equipos. Nós non dicimos que teña que habelos en todos os hospitais, pero sí, alo menos, nos hospitais de referencia. Por eso, pretendemos que, dende a Xunta de Galicia, co apoio desta moción, se adquira un equipo robótico para o ULA, un equipo robótico Da Vinci, que se desenvolvan os programas de formación necesarios que permitan que os profesionais sanitarios se poidan formar no menor tempo posible para utilizalo, para poder aplicalo, e que se poñan en marcha accións concretas para incorporar o sistema Da Vinci ao conxunto da rede hospitalaria pública galega, así como que se diseñe un plan para mellorar a incorporación das tecnoloxías de vanguarda no conxunto de hospitais públicos galegos, pero que se teñan, en todo caso, e cando menos, en conta os hospitais de referencia. E polo momento, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Don Efrén, ten a palabra. Sí. Ben, nós evidentemente imos votar a favor desta moción. Non é unha demanda máis de que a sanidade galega, nomeadamente a de Lugo, siga na vanguarda, que, por desgraza, estivemos na vanguarda, foi sempre unha sanidade punteira a galega e a de Lugo, pero con estes 10 anos de goberno Feijóo, pois, vemos que cada vez vamos perdendo puntos na cualidade e na modernidade desta sanidade. Creemos que, sí, causalles gracia, pero saben que é certo, entón, claro, rinse da sanidade galega. Isto ven como cando non tiña importancia ter hemodinámica 24 horas, estas cousas que chegan tarde sempre a Lugo, non? Bueno, nós evidentemente estamos a favor, vostedes despóñense nerviosos cada vez que se fala de sanidade, por algo será o nerviosismo na bancada popular cada vez que se fala de sanidade. Non moito máis que engadir. Póñanse do lado da sanidade pública, póñanse do lado da sanidade de calidade e póñanse do lado da modernidade na sanidade. Son demandas que fan asociacións e médicos que están máis que xustificadas, inversións
máis que medidas para os beneficios que soportan, entón póñanse do lado da sanidade pública de calidade e que non se convirtan todo este tipo de casos nunha hemodinámica, non? Que chega tarde, mal e de arrasto e por unha presión popular. Bueno, pois póñanse a traballar para que os galegos e galegas e lucenses teñamos unha sanidade pública de calidade e con os máximos avances, porque temos vos profesionales e non deixen que íbamos de primeiros no peletón e incluso escapados e durante estes 10 anos vamos no pelotón de cola. Póñanse a pedalear para que volvamos a estar tirando da carreira. Moitas gracias, don Efrén. Que ten a palabra. Sí, gracias. Non me recordo do seu apellido, perdón. Taboada. Señor Taboada, don Pablo Taboada, ten a palabra. Gracias. Gracias, señor presidente. Buenos días, señores diputadas, señores diputados, diputadas. Presentouse unha proposta, unha emenda que se fixo chegar aos diferentes grupos para unha proposta de acordo no punto número 1 co seguinte texto que paso a ler textualmente. O Pleno da Diputación de Lugo para que se inste ao Goberno do Estado a que abone de xeito inmediato a totalidade dos fondos que corresponden á Comunidade Autónoma de Galicia en cumplimento do sistema de financiamento autonómico e que aínda retén o obxecto de poder destinar parte destes recursos á mellora das dotacións tecnolóxicas dos hospitais públicos galegos sempre que os servicios técnicos sanitarios os consideren axeitados. Porque a implantación deste novo servicio das técnicas robotizadas Da Vinci teñen un coste importante. Son os diferentes equipos médicos das diferentes comunidades autónomas están a avalialos, si é certo que está instalado en moitas delas, pero tamén é certo que hai outras moitas que non nos teñen, casualmente, en algunhas onde vostedes gobernan, como é en Aragón, en Extremadura, en Castilla-La Mancha, en Asturias, en Baleares, en Canarias. Todavía non teñen ningún robot instalado ao día de hoxe. En canto á vanguarda, que oín por aí que estuvéramos durante un tempo na vanguarda da sanidade pública galega, a verdade que ese capítulo creo que mo perdín. Na vanguarda da sanidade pública galega estamos durante estes últimos 10 anos, unha vez que se construiu o Hospital Universitario Lucas Agusti. Aí sí estamos na vanguarda. Quero recordar que noutros tempos, incluso esta propia casa, esta Diputación, tiña que contribuir ao sostemento dos hospitais provinciales daquelas para, de alguna forma, paliar as deficiencias que tiña a sanidade pública na provincia de Lugo. Entón, descoñezco, a verdade, esa vanguarda. Na vanguarda sí lle podo decir que estamos agora. As inversións en sanidade na provincia de Lugo por parte da Xunta da Galicia foron importantes durante os últimos anos, en diferentes técnicas, porque pasouse dunha ciruxía aberta tradicional realizada a través de grandes e dificultosas incisións para progresivamente ser sustituída pola laparoscopia que todos coñecemos, que ten sido considerada como o paradigma da técnica máis avanzada. A aplicación das novas técnicas de ciruxía de laparoscopia supoñen un avance nas técnicas de ciruxía actuais. Durante os últimos anos, a Consellería de Sanidade fixo unha aposta pola laparoscopia como técnica para a realización da ciruxía abdominal nos centros hospitalarios do Sistema Sanitario Público de Galicia, para o que levou a cabo un importante esforzo de medios e formación, porque compre recordar que a parte dos medios, que para ter medios necesítase dotación económica, e daí a proposta que lles presentamos, porque ao final, con ese diñeiro sí que se poden facer inversións, xa non só en sanidade, sino noutras necesidades que ustedes tamén ben coñecen, pois falamos tamén da formación dos médicos, da formación dos ciruxanos. Teño aquí un apunte que solamente existen agora mesmo no noso país 56 ciruxanos con unha verdadeira especialización nesta técnica. E tamén compre recordar que esta técnica, conocida como Da Vinci, curioso nombre, durante os últimos anos tuvo diferentes variantes e diferentes modelos. Recordo o primeiro modelo que era o chamado estándar, logo veu o S, logo o SI, logo o XI e en abril do ano 2017 apareceu o último que é o X, abril do ano 2017. É curioso que un par de meses despois se homologou este último modelo para Europa.
para a nosa Comunidade Económica Europea. Antes, dificilmente se podría haber utilizado. A primeira actuación que se tuvo experimental foi no Hospital San Rafael de Madrid e foi en xulio do ano 2017. Falamos entón dunha técnica relativamente nova e que non vai ser o Grupo Popular Provincial o que non vexa as necesidades de mellora que teña unha visión positiva de todas aquelas melloras que se poden realizar na sanidade, sobre todo na nosa provincia, pero non podemos olvidarnos tamén de todas as melloras que no ULA se realizaron nos últimos tempos no servicio de uroloxía, porque o 66% da utilización deste sistema Da Vinci é nos servicios de uroloxía fundamentalmente. Pasouse durante os últimos anos, e leo textualmente, 8 urólogos no ano 2014, pasamos na actualidade a ter 10 urólogos no servicio, pero o máis importante foi o relevo xeneracional que houbo nos diferentes profesionais que prestaban servicios. Aumentouse nos últimos anos as prestacións do servicio e incluíse novas prestacións que ata este momento tiñan que ir fora, por exemplo, a enduroloxía. Pero, sobre todo, hai que destacar que toda a cirurxía urolóxica que se facía de maneira aberta estáse a facer por a vía da laparoscopia, redundando nunha menor morbilidade para o paciente, menos estancias e maiores resultados. E tamén se empezou a traballar conxuntamente con outros servicios para unha abordaxe multidisciplinar da patoloxía tumoral, creando un comité de tumores urolóxicos cunha sesión semanal onde conxuntamente con outras especialidades planifícase o tratamento que vai a recibir cada paciente. Todo isto que non discutimos a súa necesidade ou a súa mellora, porque cantos mellores recursos teñamos, mellor sanidade vamos a ter, requerimos tamén o seu apoio para que teñamos os fondos necesarios que ahora mesmo se están detraendo a comunidade autónoma galega para acometer estas inversións, non só na provincia de Lugo, senón tamén nas outras provincias galegas. Moitas gracias, don Pablo. Temos o segundo turno, doña Pilar. Ben, a ver, o Partido Popular contanos os avances en técnicas sanitarias como se foran a novidade, e a verdade é que todo iso é a obriga que temos, non? Avanzar en materia sanitaria e facelo na mellor medida do posible. Vostedes fan alusión a esta enmenda, que eu creo que é mezclar auga e aceite, son dúas cousas que non teñen moito que ver. Contemplaron vostedes nos orzamentos da Xunta? Eu creo que non, sinceramente. Non é que non o contemplaran nesta anualidade, que estamos falando de que o primeiro robot Da Vinci se implantou en Galicia lá polo 2016, dende aí pasaron 4 anos ata o 2020 e a día de hoxe sigue a vostedes sin preocuparlles. Eu tamén entendo que a postura non é fácil, porque non é doado chegar a este pleno e manifestarse co voto e facelo públicamente cando vostedes veñen aquí a facer esa defensa tan acérrima dos intereses do Partido Popular na Xunta de Galicia. Claro, como mellor defensa pretenden utilizar o ataque, e iso son excusas, porque, como lles dicía, no 2016 probouse o primeiro robot Da Vinci no Hospital de Pontevedra. Son 3 anos dos que a Xunta de Galicia leva dispoñendo para avaliar se é interesante ou non esta técnica sanitaria. O Sergas ata o día de hoxe mantense na indecisión e non pode dicir que ten feita unha avaliación e que non lle parece necesario. O que se esconde detrás de todo isto é unha falta de interese, ou que sería peor, unha falta de xestión, de incapacidade para xestionar este tipo de investimentos en materia sanitaria. A Xunta de Galicia, o Sergas neste caso, antepón o custe económico a mellora na atención dos pacientes, e a maiores, ademais, está favorecendo a eses 2 centros privados que sí que o teñen implantado, porque as persoas con recursos poden acudir a eles e pagarse a aplicación destas técnicas cando teñen que ser intervidos. Pola contra, outros, ao mellor, non podemos ou non poden facelo. Mire, nós o que pretendemos é facilitar unha saída para estas demandas. Creo que a día de hoxe a inversión que supón a implantación de calquera destes aparatos robóticos non excede, en todo caso, dos 2 millóns de euros. Ata onde temos entendido, os fabricantes están decididos e teñen a implicación suficiente para financialos mediante unha vía de leasing. Polo tanto, creemos que todo o que aquí se presenta son excusas de mal pagador e, en todo caso,
a Consellería debería de tomar medidas, tomar cartas no asunto e poñer, como dixemos ao principio, nos hospitais de referencia estas técnicas robóticas a disposición dos hospitais, dos doentes e, en todo caso, mellorar a nosa sanidade, que para iso pagamos todos os galegos e galegas. Moitas gracias. Muchas gracias, doña Pilar. Don Efrén, segundo turno. Ben, señor Taboada, ou lle entendí mal ou, según vostede, o gran mérito do Partido Popular na sanidade é que non temos a sanidade de hai 40 anos, non? Porque viña dicindo que fixeron hospitales, que hai técnicas novas. Home, supónse, non? Xestionan sanidade, eso supónse, non? Non creo que eso sea para colgarse unha medalla, porque mal estaríamos se estaríamos... No, gobernaron, por desgraza, para este país, gobernaron moito máis que 10 anos a Xunta de Galicia, moito máis, moito máis. Non fai falta que faga xestos, que sei moi ben o que falo, e viñan a decir eso. Bueno, despois, pareceríame ben que a votaran a favor. Fala da formación, eu non son un experto en sanidade, moito menos nestes detalles, pero entendo que os profesionais se forman cando teñen a disposición as técnicas e non antes, porque tampouco tería moito sentido que formemos os nosos ciruxanos nunha técnica que non se sabe se vai implantar ou non a sanidade galega. E me imagino que a formación irá por aí, non o sei, a verdade é que non son experto neso, pero a lógica di que deben ir os tiros por aí. Nos na emenda, é evidente que non ten moito que ver con isto, pero nesto estamos de acordo. Na Xunta de Galicia estivemos de acordo e máis. A postura do BNG sobre que o Estado lle entrega a Xunta de Galicia os cartos foi incluso máis alá da do presidente Feijóo. Incluso animamos a ir aos xuzgados. O sea que aí, nesa reclamación estamos xuntos. Ahora, mezclala nesto non sei se ten sentido, nos valdríanos a emenda, pero se non acepta nos vamos a votar a favor en todo caso. Decíalle, non se queden atrás e non poñan excusas e presumían de modernizar, pero a medias fan un hospital, pero despois resulta que durante un montón de anos os lucenses, se nos daba un infarto, pois tiñamos máis posibilidades de morrer que se fóramos da Coruña. Non. Bueno, son esas cousas que fan que se poñan roxos, eso xa o sei, por eso se poñen nerviosos cada vez que ven algo de sanidade. Claro, construímos un hospital, pero non o dotamos. Bueno, sin 40 anos o mérito é la parascopia de un hospital novo, bueno, pois pódense dar por satisfeitos, pero nós exiximos unha sanidade de máis calidad e que vaya modernizándose para os lucenses e para os galegos e galegas. Se vostedes se conforman con simplemente a modernización do tempo e ir, se se quedan anticuada unha instalación construíla, pois así temos o que temos. Moitas gracias, don Efrén. Señor Taboada, ten o seu turno. En canto aos mal pagadores, aquí o único mal pagador sabemos todos cal é. Nos intentábamos que ustedes o recoñeceran, pero non o queren fazer así. O único mal pagador é que non paga o diñeiro que se lle debe a todos os galegos, non ao PP, senón a todos os galegos, co cal todas estas técnicas das que estábamos falando se podrían ser acometidas en breve. Falamos tamén que hai un mes, para ver a sensibilidade da Xunta de Galicia con esta técnica, en Monforte de Lemos, cal me imagino que o señor presidente tería incluso hasta coñecemento, houbo unhas xornadas no Hospital Comarcal de Monforte, unhas xornadas, as 22ª xornadas, leo textualmente tamén, xornadas quirúrxicas da Sociedade Gallega de Uroloxía, donde cada tutela de diferentes profesionales e ca presencia do Conselleiro de Sanidade se fixo e se estrenou por primeira vez na provincia de Lugo o robot quirúrxico Da Vinci en sendas intervencións relacionadas, como dixemos antes, co aparato urinario. Entonces, para nada se é axeno a esta técnica, dende a Xunta de Galicia intentas acercar as innovacións tecnológicas aos ciudadanos e precisamente nestas xornadas e dentro das súas conclusións finales tamén se avanzou que o Sergas está en negociacións co fabricante para instalar esta eficaz plataforma robótica nos diferentes hospitais gallegos. O mellor, se houbera esa financiación necesaria para poder acometelo, que non sei porque dá vergonza reconocer que nos deben ese diñeiro, eu creo que é algo que é de todos, pois podíanse acometer
todos eses tipos de inversión e hoxe non estaríamos falando desta necesidade, senón de un feito, probablemente. Gracias. Moitas gracias, don Pablo. Para pechar o turno, ten a palabra doña Pilar. Ben, volvendo á enmenda, anunciámoslle ao Partido Popular que non a imos aceptar porque non ten nada que ver con esta moción, só é un xeito torticero de intentar desviar a atención e, aínda que, tal e como vostede manifesta, esta técnica é relativamente novedosa e leva pouco tempo implantada, eu creo que eso non quere dicir que os galegos e galegas teñamos que ser os últimos en recibila, non? Creo que neso estamos todos de acordo. Se é cara, pois depende con que ollo se mire e a que criterios se atenda. En todo caso, como acaba de dicir, as empresas financian. Polo tanto, eu creo que dende a Xunta de Galicia se podería facer o esforzo para que contáramos cunha técnica robótica destas condicións, alo menos unha, nun hospital de referencia na nosa provincia, e as empresas financian, como tamén financiaron o Hospital de Vigo e non pasou nada. A Xunta de Galicia pudo acometer o gasto. Por iso, e sin darlle máis voltas a este asunto, nos remitimos aos puntos de acordo da moción e agardamos teñan o apoio de todos os deputados deste pleno. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Polo que entendo, non acepta vostede a emenda do Partido Popular, por tanto, someteríamos a votación o texto nos termos en que está planteado. Por tanto, sometemos a votación esta moción. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto do día, que é punto número 6, moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar a prórroga das axudas agroambientais do clima e agricultura ecolóxica ás explotacións gandeiras. Para expoñer esta iniciativa, ten a palabra don Roberto Fernández. Bos días a todas e a todos. A importancia da actividade gandeira e a agricultura na economía da nosa provincia é evidente. A agricultura e a gandería ocupan o 13% dos traballadores lucenses e o sector primario aporta na provincia de Lugo o 10% do Produto Interior Bruto. Somos a provincia que máis explotacións ten de Galicia, preto de 13.000. Parece evidente, para quen queira entendelo, que a maiores da aportación económica á nosa provincia, a actividade gandeira é vital para loitar contra o despoboamento, o abandono de terras ou a prevención de incendios. Pero despois desta evidencia, e analizando os datos, cabe concluir que a situación do rural galego, especificamente da gandería e agricultura, é alarmante. O número de explotacións segue descendendo constantemente e non hai esa continuidade xeracional que mostre un futuro no que a xuventude poda desenvolver o seu proxecto profesional e vital. Seguro que hai quen non se explica esta situación, pero é ben fácil de entender. Estes son os resultados de máis dunha década de castigo rural galego con políticas que oprimen e abandonan os produtores. Hai xa tempo que sabemos que a negociación da nova PAC europea se vai atrasar. Sábeno os compañeiros no Parlamento Europeo, os medios de comunicación, as organizacións agrarias. Aparentemente, sabémolo todos, agás a Xunta de Galicia e a Consellería de Medio Rural, que mantén os gandeiros galegos, especialmente os das zonas de montaña, na inquedanza de ver como poden desaparecer durante varios anos as axudas agroambientais do clima e a agricultura ecolóxica. Unhas axudas que son fundamentais, sobre todo para as explotacións extensivas, para os que apostan pola produción ecolóxica, para os que manteñen actividade económica en zonas de montaña máis sensibles á despoboación. Despois de anunciar dende a Xunta os responsables das explotacións o fin destas axudas, dan vostedes un paso atrás, pensando no ano 2020, pero o problema continúa despois deste ano. Mentres tanto, a Xunta amósase como tantas veces lonxana, afastada da realidade de galegos e galegas, pensando únicamente dende o electoralismo. De que xestión pode presumir quen ten inmovilizados preto de 700 millóns dos 1.177 millóns do Plan de Desenvolvemento Rural do período 2015-2020? Que administración considera como modelo de eficiencia ter inmovilizados os recursos públicos? Unha granxa non pode funcionar ou parar co ritmo lento e canso co que resolve os expedientes administrativos a Xunta. Señores do Partido Popular,
O agro galego non pode funcionar coa lentitude que vostedes lle queren impoñer. Un gandeiro non pode traballar pensando se dentro de 2 ou 3 anos lle van dar unha axuda ou non, cando esas axudas se estableceron para estabilizar os prezos dos alimentos nun proceso de regulación de mercados. As axudas non se estableceron porque sí, nin para enriquecer os produtores. Establécense sendo conscientes de que o prezo do produto non cubre os custos de produción e as marxes que debe ter calquer gandeiro ou agricultor. Mentres Europa debate, vostedes quedan parados, cando debería ser xusto ao contrario. Neses momentos de redefinición de estrategias futuras, actuar debe ser a saída para garantir a boa marcha da economía no sector primario. Esqueceron vostedes que a boa política, consiste en resolver os problemas da xente, non en crearlle problemas innecesarios. Escoitándoos, parece que os gandeiros e agricultores vivimos das axudas, non do traballo. Que pouco coñecen vostedes a situación e que pouco coñecen os principios polos que se atribuíron as axudas da PAC. A súa actitude perxudica a miles de familias galegas responsables de explotacións gandeiras e a súa actuación é tamén profundamente antieuropea. A postura de trasladar aos cidadáns os efectos dos atrasos en lugar de atenualos, botarlle a culpa a Europa cando hai mecanismos para resolver a situación, non é precisamente unha axuda a prol do europeísmo. A inacción da Xunta roza o patolóxico. Estes días, o presidente da Xunta sacaba peito nos medios de comunicación falando da aprobación dos presupostos como exemplo de estabilidade. Non hai estabilidade, señores do PP, hai parálise. A parálise da súa incapacidade de execución. Non vale de nada aprobar presupostos se non se chegan a executar. Non vale de nada prometer e incluso incorporar partidas nuns orzamentos se estes quedan sen executar. Eu estou certo de que en poucos meses os galegos e as galegas lle outorgarán a responsabilidade de xestionar os fondos públicos a quen teña ideas, a quen teña iniciativas, propostas, pero mentres deixen de converterse no factor que agrava, que acentúa os problemas do agro galego e póñanse a traballar. Poñan a funcionar os 700 millóns pendentes de executar do Plan de Desenvolvemento Rural e dediquen unha parte a garantir a prórroga das axudas agroambientais do clima e a agricultura ecolóxica. Cunha data estimada da entrada en vigor dos orzamentos da nova PAC para o ano 2024, as axudas non se percibirían ata o ano 2025. Falando claro, entre o 2020 e 2025, as explotacións situadas en terreos máis dificultosos e con menores marxes de rendibilidade deixarían de percibir axudas fundamentais para a súa supervivencia. E todos sabemos que a explotación que pecha non volve a abrir. E sabemos tamén que os custos para a posta en marcha dunha explotación son moito maiores co custo das axudas que posibiliten a continuidade dunha que xa estea en funcionamento. Moitas gracias. Moitas gracias, don Roberto. Por o Partido Popular ten a palabra, creo que don Pardo Lombao, non? Señor Pardo Lombao. Buenos días a todos, señoras diputadas, señores diputados. É increíble a postura do Partido Socialista aquí cando fala da Unión Europea e da Xunta de Galicia. Parece como se entre a Unión Europea e a Xunta de Galicia non houbera nada. E que entre a Unión Europea e a Xunta de Galicia hai un goberno central. Debería haber un goberno central. Que é o que realmente discute a PAC en Europa. Que é o que ustedes nos dicen que polo menos hasta 2024 non vai haber nada. Xa debe ser que teñen esa información. Pois eu creo que o goberno de España debería preocuparse de que non se interrumpira a PAC a partir do 2020 hasta o 2024. Debería buscar solucións, debería discutir en Europa eses temas, porque é realmente a súa responsabilidade. E eu quero dicir que no que ustedes fan aquí referencia a dúas cousas, a mellora da xestión do orzamento, pois o orzamento da Xunta de Galicia está por diante en este tema, en ejecución, por diante da maioría das comunidades autónomas, sobre todo das comunidades autónomas máis importantes. E deberían de saber, e creo que o sabrán, que a execución do PDR, o lógico é que se alargue como 2 ou 3 anos máis, como 2 anos ou 2 e pico máis, de cando se acaba a PAC, porque elaborar e ejecutar os proxectos leva tempo. Entón, eu podo garantizar que a Xunta de Galicia ejecutará os 700 millóns do PDR e podemos garantizar que as axudas ás agroambientales se van a prorrogar. Porque, además, eso xa está enfocado, acordado e pedido á Unión Europea. Entón, todas esas políticas das que ustedes falan, pois realmente non son verdade. Realmente, quen perjudicou
ao campo galego e ao campo español foron as políticas que desarrollou o Partido Socialista cada vez que negociou en Europa, empezando por cando entramos na Unión Europea, que entramos nunhas condicións absolutamente impresentables, con producións por debaixo da realidade, pero moi por debaixo da realidade. E cada vez que goberna o Partido Socialista, pois evidentemente os ganaderos están preocupados, sobre todo se hai que negociar a PAC. Están moi preocupados, porque as negociacións en Europa, polo que vexo, e polo que ustedes xa nos están anunciando, xa nos dicen que polo menos vamos a estar 4 anos sin PAC, 3 ou 4 anos. Pois a mí me parece que esa sí que é unha obrigación do Goberno Central, non da Xunta. A Xunta ten que repartir eses fondos, ten que gestionalos, e o está facendo. Dunha maneira correcta e dunha maneira absolutamente ao nivel. Agora mesmo me parece que está ejecutado no orden de 45% do PDR frente a comunidades como, vamos a ver, Andalucía con 27,45%, Extremadura con 37% e Castilla-La Mancha con 39%. Estamos falando de comunidades similares con PDRs parecidos e evidentemente a Comunidade Autónoma de Galicia está por diante de todas esas comunidades en ejecución. Entonces, lógicamente, quen creo que están creando alarmas son ustedes. Pero non só están creando alarmas, sino que non están gestionando, que ese é o gran problema. Porque ese é o que nos preocupa e o que preocupa a xente do campo de Galicia, e supoño que de toda España. Que haxa unha negociación en Europa seria, que se defendan realmente os intereses dos agricultores e dos ganaderos españoles, porque deso sí que vai a derivar, entre outras cousas, o que falamos da España vacía, onde realmente, con este goberno, bueno, nin este tema, nin outro realmente se está gestionando nin facendo nada, porque realmente do único que se están preocupando é da posibilidade de que, se o señor Pedro Sánchez vai ser presidente do goberno ou non. Realmente levamos casi 2 anos en esa disyuntiva e estamos onde empezamos. Por lo tanto, eu diríalle que tuvera en conta estas cousas, que teña en conta que se van a gestionar os 700 millóns en tempo e forma, que se van a prorrogar as axudas agroambientales e que eso é o motivo, parece ser, da súa moción e, por lo tanto, eu que lles pediría era que a retiraran. Moitas gracias, don José. Pois agora ten a palabra polo Grupo Provincial do BNG, doña Mónica Freire. Ben, moitas grazas, señor presidente. Bos días a todas e a todos. Esta é unha moción na que o BNG comparte unha parte do argumento exposto, iso é evidente, non? Pero tamén entendemos que non está do todo actualizada nin completa. Fálase dun 38% de execución e é verdade que o último dato dado pola Autoridade de Xestión di que está nun 45%. E non se inclúe na moción a proposta da cuarta modificación realizada polo Comité de Seguimento e que foi valorada, pois, creo que o pasado 13 de novembro nunha reunión extraordinaria. Nela sí que aparece a dotación orzamentaria para estas 2 medidas para o ano 2020. De todos os xeitos, entendemos que na proposta presentada polo PSOE se busca que a Xunta prorrogue estas axudas durante todo o período de transición ata a nova PAC 2021-2027. Previsiblemente entrará en vigor no ano 2024, co que xa anunciamos que imos a votar a favor porque nos parece unha boa opción, non? Aínda non sendo datos de todo actualizados, a realidade é que a día de hoxe temos o 55% do Programa de Desenvolvemento Rural sen executar. E isto quere dicir, ni máis ni menos, que ao redor de 750 millóns de euros que tiñan que estar destinados a desenvolvemento rural seguen sen estar comprometidos. Este feito desde o Bloque Nacionalista Galego nos preocupa moito, porque temos aí o antecedente do anterior programa, o programa 2007-2013, no que a Xunta tivo que devolver case 57 millóns de euros porque por incapacidade ou por desleixo non foi capaz de executar. E insisto, isto nos preocupa moito, porque, visto estes feitos, parece que imos no camiño para que se volte a producir.
Dito isto, as axudas ás que se fai referencia na moción, a medida 10 de Agroambiente e Clima e a medida 11 de Agricultura Ecolóxica, teñen unha importancia evidente para o sector galego. Son axudas que promoven a obtención de produtos de calidade, que buscan a fixación da poboación no rural, sobre todo en zonas de montaña, zonas desfavorecidas, que buscan tamén producións respetuosas co medio ambiente. Estas axudas, como outras moitas que aparecen no Programa de Desenvolvemento Rural, teñen un funcionamento semellante. A Administración, neste caso a Consellería de Medio Rural, publica unha orde, e o gandeiro e a gandeira solicita, hai unha resolución de axuda, e se fai un pago a cambio de unhas determinadas actuacións que se teñen que manter 5 anos. Insisto, se teñen que manter 5 anos. É un imperativo que pon a norma, que aparece no Programa de Desenvolvemento Rural. É unha obriga para a Xunta de Galicia manter estas axudas durante 5 anos. Explicado isto, a primeira convocatoria da medida 10 foi no ano 2015. Houve unha segunda convocatoria no ano 2016. Co que se atendemos aos 5 anos de compromiso, a Xunta tería a obriga de manter estes pagos ata o ano 2020. No caso da medida 11 de Agricultura Ecolóxica, a primeira convocatoria foi no ano 2017, co que se sumamos os 5 anos de compromiso, veremos que estas axudas terían que estar garantizadas para as gandeiras e para os gandeiros que solicitaron ata o ano 2021. Que nos atopamos na realidade? Ben, pois que chegado o ano 19, a Xunta di que non vai asumir estes compromisos adquiridos. E só despois de que varias entidades e asociacións de gandeiros protestaran por esta situación se consigue unha rectificación. Aínda así, o que se está facendo por parte da Xunta ahora mesmo é vender algo como unha prórroga, cando en realidade é un compromiso, é unha obriga que xa tiña adquirido con estas explotacións e que en algún caso terían que ser ata o ano 2021. E tiña que afrontar sí ou sí. A percepción que temos desde o BNG non é só que a Xunta nos trate de enganar empregando o concepto de prórroga no que sería unha obriga, senón que vai máis alá. O que está a facer é utilizar este feito como unha excusa para xustificar a diminución ou eliminación de outras tantas medidas plantexadas neste Programa de Desenvolvemento Rural que, ao noso entender, teñen tanta ou maior importancia que estas dúas medidas referenciadas nesta moción. Para poñerlle 2 exemplos, hai moitos máis, pero para poñerlle só 2 exemplos. A medida 13, de pago a zonas con limitacións naturais ou outras limitacións específicas, as que anteriormente se coñecían como indemnizacións compensatorias. Bueno, pois no caso desta medida 13, con esta modificación cuarta do PDR, se reducen en 23 millóns de euros. Para que se den unha idea, estas axudas están dirixidas basicamente a explotacións de pequeno tamaño que están localizadas en zonas de montaña e en zonas desfavorecidas. Outro exemplo, a medida 2 de servizos de asesoramento, xestión e substitución para as explotacións agrícolas, que na proposta inicial da Consellería de Medio Rural ia ser eliminada. E só as alegacións de varias entidades que participan nese comité de seguimento conseguiu que se mantivera ata o ano 2020, iso sí, cunha minoración de 8.250.000 euros. E, aínda así, na realidade se traduce a que van a desaparecer no ano 21 e 22, aínda que a Xunta se comprometeu cos gandeiros que a solicitaron ata ese ano 22 a mantelas. Como conclusión, desde o Bloque Nacionalista Galego vemos que temos un PDR que está mal plantexado desde o comezo, que xa foi aprobado tarde, en novembro de 2015, e a que arrastra desde aquela eses problemas, e que non é máis que o reflexo dunha falta de proxecto político deste goberno do PP para afrontar as necesidades que ten o noso sector agrogandeiro. Compromisos adquiridos con convocatorias de axudas nos anos 15, 16 e 17 facían que xa neses mesmos momentos, xa ao comezo dese Programa de Desenvolvemento Rural, se superan as necesidades económicas que se ían a ter que afrontar nesta última... Continúo despois. Ten un segundo turno, sí, ten. Don Roberto, ten a palabra. Señor Pardo, parecelle unha boa execución un 45% nun período de 5 anos? Un 45, cando estamos no último ano dese período. Eu nunca entenderei como se pode decir que se defenden os intereses dos gandeiros e dos agricultores cando vostedes modifican partidas que inicialmente ian ir destinadas nas propostas remitidas á Dirección do Plan de Desenvolvemento Rural ao impulso e mantemento das explotacións
e logo tratan de remitir a outras actividades como desbroces, extinción de incendios ou aldeas modelo. Aldeas modelo debían ser todas, defendendo a xente que vive nelas, sendo todos conscientes de que a mellor inversión que se pode facer é o apoio á xente que mantén a actividade e que coida e respeta o medio no que vive, e que limpa e desbroza e que combate tamén os incendios. Entendemos todos que digan que sí a manter as axudas no ano 2020, porque xa sabemos que nese ano hai que contar votos. Pero a proposta que plantexamos nesta moción fala do futuro da provincia, do futuro da agricultura e a gandería, non dun parche electoral que é o que vostedes queren vender. Co tempo teremos que recordar ao señor Feijóo porque sí que foi a legislatura do rural, a legislatura de acabar co rural. Eu creo que fun conciso nos argumentos e creo tamén que por moitas películas que se conten, realidade hai unha nada máis. E o sentido de voto tamén debe ser un, ou a favor de defender os nosos gandeiros e agricultores garantizándoles unha cobertura económica mentres non entre en vigor a nova PAC, ou en contra para seguir castigando a base fundamental de toda a sociedade, os produtores de alimentos, os agricultores e os gandeiros. Instamos, por tanto, a Consellería de Medio Rural e a Xunta de Galicia, que é que ten competencias, a mellorar a xestión orzamentaria do PDR e a destinar parte dos fondos que na actualidade están sen executar a prorrogar ata que entre en vigor a nova PAC as axudas agroambientais, do clima e da agricultura ecolóxica que reciben as granxas galegas, nomeadamente as granxas de montaña con réxime de explotación extensiva das zonas afectadas. Gracias. Muchas gracias. Don José, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Volvemos a pasar á segunda intervención e realmente sigue olvidado absolutamente o Goberno central, o Goberno da Nación. O Goberno que ten a obrigación de negociar a PAC e de facer que a PAC teña continuidade, porque non olvidemos que a Xunta único que fai é repartir o diñeiro que se consigue e que se discute na Unión Europea. E eu creo que desde o BNG, que moitas veces se lles enche a boca de decir que representan e que defenden a Galicia, aunque no fondo non debe de ser así, e ademais a ciudadanía así non lle lo reconoce nunca lle lo reconoce, por algo será, por realmente tamén se olvidaron de que existe unha administración central no Estado español, que é a que negocia en pé de igualdad, se supón, co resto dos Estados da Unión Europea. Entón, realmente, o que a nosotros nos preocupa moitísimo, porque a Xunta xa garantizou e xa o dixo que se iban a manter absolutamente todas as líneas de axuda para o próximo ano. O que nos preocupa moitísimo, desde logo, é saber que vai a pasar ca PAC e cando se vai a poder poñer en marcha. E iso é o que realmente aquí non se dice. Entonces, claro, aquí en todas as mocións que vexo, en todos os temas que tratamos, sucede o mesmo. Exigimos ya a Xunta financiación e o Goberno de España nin siquiera pon a financiación que lle debe a Galicia, non á Xunta de Galicia, a todos os galegos. O diñeiro que nosotros pagamos nin siquiera o repercuten cando teñen que repercutir legalmente. Pero é que, ademais, cando negocian en Europa, o fan tarde e mal. Entón, claro, están preocupados. E despois veñen a vendernos aquí unha moción para ver se cola, para ver se os ciudadanos galegos, que son moi inteligentes, e iso non hai máis que ir vendo os resultados ano a ano na Xunta de Galicia, dos resultados das eleccións autonómicas, para ver se a ineptitud do Goberno central a hora de negociar estes temas e a hora de aportar os fondos que ten que aportar ás comunidades autónomas, bueno, algunhas sí que lles aporta sin ningún problema, pero a comunidades autónomas como a Galicia, pois realmente nos distrae deste tema e realmente os ciudadanos pensan que a culpa é da Xunta de Galicia. Pois non, señores, a culpa non é da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia ten comprometido no PDR manter todas as axudas e todas as líneas de axuda, pero o que sí hai que conseguir é que a PAC na Unión Europea se manteña, se faga ágil e non quede un plazo de 3 ou 4 anos, porque xa me dirán ustedes con que vai a financiar a Xunta de Galicia os PDRs se durante 3 ou 4 anos non hai PAC. Xa non lo explicarán, a ver como o pode facer. Se ademais a eso ya añadimos que os seus propios fondos que lle corresponden por lei e que son impuestos de todos os ciudadanos, realmente nos entregan a Xunta de Galicia en tempo e forma e en plazo, pois realmente ben difícil o vexo. Pero, como aquí realmente do que tratamos é de dúas cousas moi concretas,
que é a mellora da xestión dos orzamentos, e acabamos de demostrar que é unha das comunidades autónomas que mellor os está xestionando, e que evidentemente, aunque hai 700 millóns de euros, realmente en eses 2 ou 3 anos e pico que poden quedar, é necesario para manter e, sobre todo, para poder prorrogar todas estas líneas de axudas, mal estaríamos se non tuviéramos ningún diñeiro, como íbamos a prorrogar as líneas de axudas durante estes anos que van a quedar para entrar en vigor a nova PAC. Por lo tanto, eu sigo insistindo e diríalles que se realmente queren fazer política seria que reiteren esta moción, porque eu realmente non lle vexo ningún sentido despois dos compromisos que adquiriu a Xunta e que xa ten negociado para mandar a poder prorrogar as axudas durante estes próximos anos. Nada máis. Moitas gracias, señor Pardo. Doña Mónica, ten o seu turno. Sí. Bueno, eu estaba escoitando a intervención do compañeiro do PP e me lembrei dunha frase de Nietzsche que leí non fai moito, que decía algo así como que non minte tan solo aquel que fala en contra do que sabe, senón ante todo aquel que fala en contra do que non sabe. E eu creo que a vostedes lles pasa algo parecido. Digo yo desde o maior dos respetos institucionais, pero tamén desde unha posición de certa afronta persoal, porque eu creo que desde a súa organización deben pensar que todos os demais somos un pouco boubeixos, non? Un pouco parvos que non nos enteramos do que pasa. Mire, en 2016 vostedes presumían de que esta ia ser a legislatura do rural. Eu lembro a Feijóo nunha posta en escena así un pouco bucólico pastoril, creo que foi no Sabiñao, onde uns días antes das eleccións autonómicas presumía de que pouco menos que nun par de anos podía el soiño acabar co problema do despoboamento, da falta de superficie para as explotacións, da situación dramática que era daquela, aínda sigue sendo, para as explotacións leiteiras. E o que nos atopamos 3 anos despois é que a situación lonxe de mellorar, lamentablemente temos que decir que está bastante peor. Levamos así 10 anos xa. E, mire, para mostra un botón. Sabe vostede cantas explotacións gandeiras pecharon en Galiza desde o ano 2009? Pois máis de 11.000. Pasamos de 40.500 a 29.400 no ano 18. Un total de 3.600 explotacións na provincia de Lugo pecharon nestes 9 anos. Sabe vostede cantas hectáreas de superficie agraria útil se perderon en Galiza desde o ano 2009? Pois ao redor de 50.000, máis do 10% da superficie total agraria da que dispoñen estas explotacións. Desas 50.000 hectáreas, a maior parte están adicadas agora a plantacións forestais de especies pirófitas de crecemento rápido ou simplemente abandonadas. Vivimos nun país no que o minifundio segue sendo un limitante moi importante para o desenvolvemento do sector agrario, onde o acceso á terra é un problema para miles de explotacións, onde o 63% das explotacións teñen menos de 5 hectáreas de base territorial e onde só o 10% desas explotacións superan as 20 hectáreas. Podería seguir dándolle datos, lamentablemente negativos, nestes apenas 30 segundos que me quedan, pero que quero convidalo a que poida mirar as estadísticas e velo pola súa propia polo seu propio caraz, para que se poida dar conta de cal é a situación real do sector e que con esta realidade puidera entender a necesidade de tomarse a política agraria en serio e a necesidade de implementar medidas eficaces de apoio a un sector que deberá ser prioritario e que lamentablemente agora mesmo non o é para esta Xunta. Moitas grazas. Moitas gracias, Mónica. Ten un turno de peche de un minuto, don Roberto. Nesta última intervención, quero deixar claro que as axudas europeas van destinadas á xestión do territorio e elas deben ser executadas con visión de futuro. A situación dos gandeiros e dos agricultores desta provincia é moi preocupante e quero aproveitar a ocasión para transmitirlles o apoio e o compromiso deste grupo provincial na defensa dos seus dereitos. Propoño que esta moción se entenda como unha reivindicación á importancia rural e reitero a necesaria implicación da Consellería de Medio Rural para garantizar o futuro das explotacións gandeiras e agrarias da nosa provincia cos condicionantes que establecemos mantendo as axudas ata que entre en vigor a nova PAC. Gracias. Moitas gracias, don Roberto. Sometemos a votación esta iniciativa. Así que votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra. 12 votos en contra. Queda aprobada esta moción.
Pasamos agora ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG para aplicar a aplicación das políticas que freen a sangría que supón a emigración da población moza cara ao exterior. Para expoñer a iniciativa ten a palabra o señor voceiro, don Efrén. Ben, no imaginario popular ou na percepción que temos da Galiza de hoxe en día, pudera parecer extemporánea esta moción, porque estamos no ano 2019, na Unión Europea, todos somos moi modernos e parece que sona que o problema da inmigración son antigo, pero esta moción vou a explicar en dados que son moi significativos do que está a suceder na Galiza actual. Mire, nos 10 últimos anos emigraron un total de 216.413 galegos e galegas, en idades comprendidas entre os 16 e os 54 anos, que non se nos escapa que esas son as idades que fan o motor dun país. As mozas e mozos que ante a falta de perspectivas marcharon foi unha sangría para a nosa sociedade. Mire, fíxense, na época de Rosalía, os galegos e galegas éramos o 11,5% da población total do Estado. No ano 1900 éramos o 10,64%. No 1950 o 9,26%. E no 2018 somos xa o 5,74% do total do Estado. É dicir, perdemos a mitad do peso relativo da población estatal. Algúns, antes falaba na bancada do Partido Popular da España vaciada, bueno, aquí podemos falar da Galiza minguante. Son dados. Estamos desaparecendo. Un país rico con todo para medrar e dase que a realidade é xustamente a contraria. Estamos desaparecendo. Como frear isto? Son medidas, evidentemente non hai unha fórmula máxica. Nesta moción o que se pide é que nos poñamos a traballar neso, que teñamos claro que é un problema, e creo que estes datos son indiscutibles de que hai un problema, de que a nosa xente moza está a marchar. Estámola formando e despois marcha para traballar noutros lados porque non hai oportunidades aquí. Entón, propoñemos unha serie de medidas sencillas e creo que asumibles por todos, que instar a Xunta a impulsar políticas que aseguren o dereito a un traballo digno na terra e creen condicións para favorecer o retorno das nosas persoas inmigradas. Estar o Parlamento a construir no seu seo unha ponencia sobre a inmigración galega, co obxectivo de estudiar e propoñer nun prazo máximo de 5 meses as medidas políticas necesarias para rematar con este drama que ao longo da historia na actualidade golpea o pobo galego, con unhos eixos que deben vertebrar esta política, que é a defensa da base productiva do país e dunha economía autocentrada, a creación de emprego digno e de calidade, políticas sociais que aseguren a igualdade e favorezcan a conciliación da vida laboral e familiar, posta en marcha de políticas que promovan e que lle den forza aos sectores estratégicos, o tecido industrial da Galiza, nomeadamente o agrogandeiro, o forestal, marítimo e pesqueiro, o enerxético e o das tecnoloxías da información e da comunicación. Ben, neste pleno, no que levamos desta legislatura, tocamos varios destes problemas que suben. Falábamos da Alcoa, falamos hoxe do problema agrogandeiro. Bueno, todo eso, casi todas as medidas políticas e da política que falamos está a facer que isto sea unha realidade, a que as nosas mozas e mozos teñan que marchar. Entón, bueno, eu creo que é unha moción asumible, demos a importancia que ten, non deixemos que desaparezca o noso país diante dos nosos ollos e poñámonos a traballar por políticas que xeneren un futuro para o noso país que é rico e debemos aproveitalo. Muchas gracias, don Efrén. Por o Grupo Popular ten a palabra don Agustín Bamonde. Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día a todos e a todas. Señor Castro, eu agradeceolle que empezara a súa moción coas palabras de Rosalía. Seguramente é o único positivo que nos ofrece, porque escoitar os versos sentidos profundos de Rosalía sempre é un exercicio agradable. Pero a partir de aí, na moción, non hai nada destacable nin nada interesante. Eu diríalle, señor Castro, que vostedes o que fixeron foi poñerlle diadema de ouro a un espantallo.
Plantexan, é certo, un tema importante, un tema trascendente, que é o dos fluxos migratorios, o dos fluxos de poboación, un problema eterno da humanidade, un problema que afecta a Galicia e a outros moitos lugares. Pero, señor Castro, en lugar de coller o toro polos cornos, en lugar de plantexalo con rigor e seriedade, que sería, poñendo en riba da mesa, cales son, se non as solucións, polo menos as ideas e as alternativas que ten o Bloque Nacionalista Galego para resolver este problema. Plantexar o problema no foro que corresponde e, cando se plantexan outros, cinguilo ás competencias propias do mesmo. Por exemplo, que podería facer esta Deputación en relación con ese problema? O que fan vostedes é prácticamente plantexarnos unha moción que é unha auténtica trampa saducea, na terminoloxía de Fernández Miranda. Señor Castro, a señora Pontón ten o obxectivo claro de reflotar a nade do Bloque Nacionalista Galego. Ao marxe de que eu lle desexe sorte nesa tarefa, porque me consta que é unha persoa comprometida, capaz e traballadora, a verdade é que a señora Pontón é perfectamente consciente de que o Bloque Nacionalista Galego ten exactamente o mesmo problema que tiña aquela historia de Gabriel García Márquez. El coronel non tiene quien le escriba. O Bloque Nacionalista Galego non ten que no escoite. Ou quizás ten pouco que no escoite. Por esa razón, señor Castro, vostedes traen unha moción que o que fai é recoller as vellas tradicións políticas do nacionalismo galego, traer a colación os mismos modelos do pasado, singularmente dous, aos que recurren vostedes con constante frecuencia. En primeiro lugar, conscientes de que o produto por si mesmo ou vendido por vostedes non se vende ben, o que fan é arroupalo con un envoltorio atraínte e interesante que permita desviar a atención e levar o debate, en vez de facelo sobre o contido, facelo sobre o continente. En segundo lugar, outra bella teima do nacionalismo, intentar capitalizar ese debate, converterse en árbitro do mesmo, pois buscando unha bandeira para convertirse en salvadores da identidade de Galicia, en salvadores da patria, en salvadores de Galicia. A bandeira que utilizan nesta ocasión, certamente que é unha bandeira de especial trascendencia na nosa terra, unha bandeira de especial sensibilidade en Galicia, a bandeira da emigración. A emigración que, por certo, reflicte o millor e o peor desta terra. Reflicte, por un lado, efectivamente, a pobreza e a desesperación de quenes tuveron que marcharse a buscar unha vida fora, pero tamén o exemplo de xenerosidade, de solidaridade, o espírito de identidade que foi capaz de desenvolver a Galicia exterior. Ao marxe, señor Castro, de que os datos que vostede ofrece son datos interesados, parciais, terxiversados, porque olvida unha parte importante. Vostede fálase do que se vai, non fala do que se ven. Recolla os datos do Instituto Galego de Estadística e verá como o saldo migratorio nos últimos anos é positivo en 45.031 persoas. O fluxo migratorio de Galicia no último ano foi positivo en 13.000 persoas. Pero moi fundamentalmente, señor Castro, sexamos serios. Vostede o apuntou, se dá conta de que isto é unha trampa saducea e ben decía que parecía unha cuestión do pasado. Efectivamente, señor Castro, non é serio comparar a emigración de fai 100 anos, de fai 150 anos, do século pasado, do século anterior, cos fluxos migratorios, cos fluxos de poboación determinados pola crise, determinados pois polas circunstancias presentes e singularmente a circunstancia da globalización. Comparar a situación da Galicia actual coa situación da Galicia de fai 150 anos é un exercicio de desfase e de anacronismo total e absoluto. Fáigame caso, señor Castro, mezclar as idades, mezclar os tempos non é un bo exercicio. Do mesmo modo que un neno sabio acaba resultando odioso, tamén facer a política mirando únicamente polo retrovisor hacia o pasado non é nada máis
que un pasaporte hacia o tortazo monumental. Seguramente teñen vostedes un problema. E antes de rematar, permítame que lle diga unha cousa. Levamos hora e media de pleno e vostede aínda non dixo nada da sentencia dos seres. Aquí chegouse a unha moción de censura por un pacto contra a corrupción e vostede aínda non dice nada, señor Efrén Castro, da corrupción do pacto. Que non o diga o Partido Socialista, o entendo. Que non o diga vostede, sorpréndeme máis. Moitas gracias, don Agustín. Sin dúbida é vostede un bon argumentador. Sin dúbida. Bueno, polo Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Non mo tome a mal, señor Bamonde, pero a veces faime adormecer. O mellor por eso non falamos de cousas como mellor vostede quere. A verdade é que adormezo porque tampouco lle escutei a vostede poñer riba da mesa ningunha solución a un problema que vostede fala de que é un problema eterno da humanidade. Non, é un problema eterno do señor Feijóo, que é o que ten competencias na materia. Son competencias propias definidas no Estatuto de Autonomía. Non sei por que se asustan os señores do Partido Popular. Moitos de vostedes son alcaldes, ou foron alcaldes, ou teñen responsabilidades de goberno nos seus concellos. Ora, que me digan que a migración é unha cuestión do pasado, é unha cuestión de certa irrelevancia ou lle quiten peso ao asunto, pois deixa moito que desear. Eu creo que todos os días vostedes falan cos seus veciños, falan con xente moza que tivo que marchar, que tivo que facer a maleta sin saber nin o que iba buscando fora daqui. Nada máis e nada menos que 216.000 persoas na última década. Dentro desos 216.000 persoas, pois un tercio son entre 16 e 30 anos. Entre 16 e 30 anos. Iso sí que é un verdadeiro problema. É certo que a moción do BNG aborda moitísimas outras cuestións que ao mellor darían para moitísimas cuestións de maneira individualizada, pero sí que teñen un denominador común que compartimos, facer fronte de maneira real á sangría demográfica, facer fronte ao despoboamento, facer fronte á situación de desemprego que están a vivir, pero con situacións reais, con solucións reais. Miren, a Xunta de Galicia ten a maravillosa responsabilidade de non só decidir paliar esta situación, ten que ter a obriga, a través da súa capacidade legislativa, de poder resolver estes problemas que existen actualmente. Pero realmente creo que hai unha parálise absoluta no desenvolvemento de políticas de emprego activas axeitadas ás realidades deste país, cuestións que non se están facendo, porque estamos falando de cales son as prioridades, cal é a cuestión. Mire, decíalle Bill Clinton a George Bush fillo que para explicarlle cal era a situación, o contexto actual no que se movía a situación de crise por aquel momento que era, decíalle, es la economía, estúpido, porque non mo tomen a mal, pero creo que non entenden o que está pasando en Galicia, ou non entenden ou non queren facer ver. A economía está nunha situación que hai que activala, hai que poñer incentivos económicos para que funcionen, para que dentro dese triángulo, o que ten onde está a política industrial do última década do señor Feijóo, onde está? Acordáronse que teñen competencias en política industrial un mes antes das eleccións para falar de Alcoa. Esa é a política industrial do señor Feijóo. Esa industria, se non propoñemos riba da mesa novos modelos industriais que activen esa economía, que xeneren un emprego adaptado a novas realidades, vinculados á innovación tecnolóxica, vinculados ao sector forestal, dificilmente podremos adaptarnos á nosa realidade. Dificilmente podremos fixar, ademais, poboación no rural. E se, ademais, a todo isto lle sumamos o continuo recorte progresivo sangrante que está facendo o Partido Popular dos servizos públicos no rural, pois, lóxicamente, o que iba a ser a legislatura do rural eu bautizo como a legislatura do estrangulamento do rural o que está sometendo o señor Feijóo. Porque os nosos mozos marchan. Por qué? Porque é que os estamos obrigando, os está obrigando o señor Feijóo a que marchen ás cidades. Non teñen no rural os servizos. Se non hai pediatras, como vamos a tener nenos? Se están recortando en unidades escolares, como vamos a darlle unha educación pública de garantía no rural aos nosos fillos? Ese é o verdadeiro problema, señor Bamonde. E a ver se se dan conta de que é un problema estructural, que teñen que resolver, que teñen competencias en materia de emprego e que non está habendo os resultados desexados. Se ao final lexislan e non invirten, que é o seu problema, porque non invirten, poden lexistar, pero despois se facemos co da Sogama, paga o Concello, en vez de invertir,
Confúndese, en vez de invertir, o que fan vostedes é invitar. Pero non lle é o mesmo, porque os concellos, e vostedes estivo nun, saben a problemática que temos e as dificultades que temos para facer fronte aos retos destas características. Así que sí, poñer todos da nosa parte, pero cada un tense que facer cargo da súa responsabilidade. Neste caso, creo que a Xunta de Galicia deixa moito que desear. É unha mágoa que durante estes 10 anos preto de máis de 200.000 persoas tuveran que marchar fora do noso país, que as grandes potencialidades que ten, pero eso necesita dun incentivo que ten que aportar o que ten competencia, neste caso, que é o señor Feijóo. Moitas gracias, don Pablo. Señor Castro, ten un segundo turno. Ben, teño que dicirlle, señor Agustín, que a verdade é que na súa exposición deixoume algo descolocado. Unha, porque non falou en nada de toda a problemática que ten este país, cero. Falou do BNG, falou de certas cousas, tomouse a cachondeo a problemática da emigración, tomouse a chiste. Empezaba dicindo que podía parecer extemporánea precisamente por ese discurso, por ese tipo de discurso que parece un problema do outro lado. Pero o que máis me descolocou é que, cuidado, o mellor é que ora os mozos e mozas galegas levan emigrando toda a historia moderna deste país e nestes 10 últimos anos, 200.000, por culpa dos seres de Andalucía. Home, é que habrá que ser un pouco serio no debate. Eu non o citei, pero a súa bancada tampouco, porque non estábamos debatindo eso. É que non. E saco isto porque, como é algo que non queren tratar, que non queren ver os datos reais, ten que levar o debate ao ridículo, a non debatir a moción, a falar de outras cousas. Claro, e dime, non, que o saldo migratorio é positivo. Claro, entón os que se van, que máis nos dá? Se veñen outros? Non, eso é o que lle preocupan a vostede e ao Partido Popular, que as mozas e mozos galegos formados teñan que ir buscar un futuro mellor a outro sitio. E non me falen que é outra trampa, que falan vostedes da modernidade e creen que a xente lle vai comprar que os mozos e mozas galegas emigran por a globalización, porque todos prefieren facer, os que estudian e teñen tal, todos prefieren vivir por Europa ou ir a Cataluña, porque sí, porque como vivimos nun mundo globalizado, pois que teñan que marchar, pois mire, non, baixen a realidade. A xente que marcha, a gran maioría marcha porque ten que marchar para buscar unhas condiciones dignas de traballo. E non deberían tomarse a broma esta problemática, e tómansa. E queren que os galegos e galegas non sexamos conscientes deso. Pero a realidade está aí, e os números son ben clariños. E non mentín en ningún número. Usted sí que utiliza, claro, como veñen inmigrantes, que benvidos son e veñen a aportar este país, pero a problemática dos que marchan siguen aí e non o cubre porque veñen outras persoas. Entón, eu creo que é unha falta de respeto a todas as mozas e mozos que tuveron que marchar a súa, non sei se chamar de intervención ou debate, porque non entrou en ningún, non dixo, non, mire, que no Partido Popular imos poñer en marcha Galicia desta forma. Non, porque non o fan. E claro, levan gobernando toda a democracia, ou case toda, este país, e os datos son esos. Entón, claro, non poden entrar a debatilo. Entón, bueno, pareceme ben que se preocupe por os seres de Andalucía, pero preocúpese por os mozos e mozas galegas que teñen que marchar para buscar un futuro mellor. Moitas gracias, don Efrén. Don Agustín, seu turno. Moitas gracias, señor presidente. Señor Castro, con toda a cordialidade, permítame que lle diga que o que é unha auténtica falta de respeto é que vostede equipare os seres ao problema dos mozos e mozas de Galicia, que poña no mismo saco a emigración dos mozos en relación cos seres. O dos mozos pode ser un problema de necesidade, o dos seres é un problema de dignidade, señor Castro. Xa lle digo, vostede está nun pacto con outra formación política. Eu comprendo que vostede axude á gobernabilidade do Partido Socialista, pero vexo que o Bloque Nacionalista leva camiño de convertirse non nun aliado, senón nun estrambote do Partido Socialista, a base do seguidismo que fai. Señor Castro, o tema dos seres, claro que é un tema grave, e a min me sorprende o seu silencio. En calquera caso, lle recordo a vostede e aos máis que ás veces o silencio é bastante máis estentóreo que as palabras. Moitas veces quen cala outorga. Recorde aquelo do Lazarillo de Tormes. Estás comiendo las uvas de 2 en 2, porque yo las como de 3 en 3 y me callo. Si vostedes calan,
por algo será, eu creo que neste caso algo habería que decir. E mire, señor Rivera e señor Castro tamén, falan vostedes das actuacións, das cousas da Xunta de Galicia. Eu non vou defender aquí a Xunta de Galicia que se defende por si sola coas actuacións que está realizando. Pero, postos a pedir actuacións, eu recordolles tamén que esta é unha institución que tamén ten esa obriga de colaborar a dar emprego, a dar fixación na terra a mozos e mozas de Galicia. Fala vostede na súa moción da Galicia minguante. Oiga, esta é unha diputación minguante. O paso que levamos vai a facer certo aquelo que decía Celso Emilio de o país dos ananos. Señor Castro, falamos dos servizos sociais, das residencias, dos centros de día que a Diputación decide ausentarse deles, e iso, señor Rivera, non ten nada que ver co rural de Galicia, cos servizos do rural de Galicia. Falamos do desenvolvemento industrial e urbanístico que supón a eliminación de Suplusa, non ten nada que ver eso co emprego, co urbanismo. Falamos de que acabamos de debatir hoxe do ciclo da auga, onde vostedes queren desmarcarse, lóxicamente, do apoio aos concellos. Escapan vostedes das infraestructuras. Pero, quen provoca que se mingüe? Falamos, señor Rivera, de que foron as políticas de Zapatero, a crise provocada polo Partido Socialista, a que provocou o fuxo masivo de emigración nesos anos dos que vostede está falando. Xa se falou dos 700 millóns de débeda a Galicia. E miren, están facendo todo o posible para que Galicia tamén vaya minguando. Alcoa, As Pontes, Ence, moitos exemplos donde precisamente mozos e mozas de Galicia podían encontrar traballo e oportunidade de traballo, teñen que marcharse por esa visión, señor Castro, que eu lle reitero políticamente que ten o Bloque Nacionalista de Galicia como lugar acasarado con Casa, Cortiña, Palleira e Alpendre. Pero, ás veces, os árboles non lle deixan ver o bosque e sería bon que levantaran algo a vista. Moitas gracias, don Agustín. Moi ha caído das uvas, xa que estamos no Nadal. Así que, don Pablo Rivera, ten vostede o segundo turno. Bueno, ainda que probablemente me gañen experiencia, señor Bamonde, non lle vou morder o anzó. Lle digo que falando de silencios, a veces, cando un seica política, é mellor estar calado, non? Eu digo porque volvo a escoitalo na súa intervención e non hai ningunha soa proposta real, ningún só mea culpa que vostede entoara nalgún momento. Parece ser que desde o ano 2009 aquí goberna calquer outro menos o señor Feijóo. A veces, en política, é importante asumir responsabilidades, non? A veces en política non chega con facer grandes discursos e detrás deles non hai nada, que é o que vostede acaba de facer. Pode, como siga citando así, vai a poder vostede facer un recopilatorio de citas, porque eso é interesante, pero é que a min o que diga Celso Emilio Ferreiro, pois non me parece tampouco, pareceme pouco serio, porque vostede o mellor ten que falarlle aos mozos e mozas desta provincia que se marcharon por culpa de inactividade do señor Feijóo. Vostede o mellor ten que pensar nesos mozos que hoxe teñen dificultades para poder desempeñar a súa labor aquí. Mozos que se formaron en Lugo, no Campus Terra, en grados ou licenciaturas que no seu día estaban adaptadas á realidade do territorio, como veterinaria. Porque unha persoa que fai veterinaria ten que marcharse ou tivo que marcharse a desempeñar a súa labor no Reino Unido, ou algún enfermeiro. Por que tiveron que marcharse? Fágase vostede esa pregunta. Respóndolle eu. Porque non hai un modelo de país, non hai un modelo de economía que garantiza a sustentabilidade dese emprego. Non existe, non houve unha evolución do modelo industrial en Galicia. Non hai alternativas que xeneren emprego de calidade e permitan que os nosos xoves permanezcan aquí. Pola contra, fronte a ese modelo totalmente desestructurado e de subsistencia que aplicou o señor Feijóo a través de distintos organismos, como pode ser o IGAPE, que tiñan que haber sido máis activos en fomentar o establecemento desos novos modelos de produción, ten o modelo desta institución, que non é vostede certo que di, porque as competencias en emprego aquí son impropias, pero sempre mantivemos ese compromiso cos mozos e lles traslado unha mensaxe de esperanza, porque vamos a seguir apostando por o emprego como facemos con programas como Ben Empregado, Tecendo Emprego ou o programa Aprende, porque escuitáballe o seu delegado outro día da Xunta de Galicia presumir dos obradoiros de emprego. Si está moi ben, pero ao final o único que fan é resolver un problema de emprego estacional
que non podemos falar de estacionalidade no emprego, que temos que ir máis para adiante, que temos que pensar que os nosos xoves non só necesitan formación durante 9 meses, que se teñen que afincar aquí, que temos que quedar aquí, e para iso necesitamos empresa, máis músculo empresarial, máis empresas que aporten valor engadido, que non o están facendo. Eso é a súa responsabilidade. Dende logo, esa mensaxe de tranquilidade e esperanza dende o Grupo Socialista e do Grupo de Goberno, que se lle transmita a esos mozos e mozas desta provincia, porque nós non nos vamos a deixar abandonados. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Señor Castro, ten un turno de peche. Ben, señor Agustín, miran para arriba, miran o goberno do Estado, miran a Europa e agora miran para baixo, miran para a Diputación. O caso que vostedes gobernan ás veces no Estado, en Galiza por casi sempre, pero non que é culpa de vostedes nada. Nin o que pasa en Europa, nin o que pasa no Estado, nin o que pasa en Galiza. Home, ten que entender que eso pode valer a vostede ahora para salir no debate desta moción, porque, claro, é complicado defender estes datos. As mozas e mozas emigran e vostedes, como non teñen solución e non lles parece importar, pois vamos falar de outras cousas, non? Falamos de Celso Emilio, que, bueno, recoméndolle que estudie mellor a obra e o que significa o país dos ananos, pero, bueno, léao con calma e mire, non se preocupe, léao con... Ben, ao final falou de todo, reparten culpas para todos os lados, e o Partido Popular, oiga, non ten culpa de nada. Que raro, non? Pois mire, non lle vale esa argumentación. O Partido Popular goberna, leva 10 anos gobernando Galiza, as mozas e mozos teñen que marchar, algo estarán facendo mal. E máis grave que o estén facendo mal é que non lles parezca un problema, porque das súas palabras vese que non lles parece un problema. Pois é un problema real, un problema... Ten que rematar. Moitas gracias. Bueno, sometemos a votación a iniciativa. Votos a favor da moción do BNG? Votos en contra? 12. Queda, por tanto, aprobada esta moción. Pasamos ao punto número 8, que é a moción do Grupo Provincial do Partido Popular de apoio ao polígono industrial de Río Torto. Non sei quen vai a facer de voceiro. Señor García, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos. Bueno, vimos falar de mozos, de mozas, de tecido industrial, pois vamos a falar dos mozos e das mozas desta provincia. Vamos a falar, por exemplo, dos mozos de Río Torto. E vamos a falar de Río Torto porque é un concello pequeno que o mellor, pois, en algúns outros parámetros da provincia non parece demasiado importante, pero sí que existe unha preocupación moi grande en Río Torto, nos seus veciños e no seu alcalde, por a situación do polígono industrial de Río Torto. Agardamos que todos estes que agora defenderon tanto os mozos e o tecido industrial desta provincia non teñan ningunha dúbida en apoiar esta moción. En apoiar esta moción porque, ademais, é unha moción que nos damos de importancia non só por Río Torto, que a ten xa de por sí, por suposto, senón porque vai a servir para saber cal é o criterio do novo goberno e cal é o criterio desta Deputación con respecto á herdanza que deixa a Suplusa. Partido Socialista e BNG pactaron no seu momento para chegar a ese acordo de goberno que teñen a disolución desta entidade. É verdad que se xustificou de ben distinta maneira. O Partido Socialista, creo recordar que decía que era por modernizar e impulsar as funcións públicas desta Deputación, mentres que o BNG xa dicía directamente que era para vaciar esta casa e liquidar esta Diputación. Entón, vamos a saber quen dice a verdad, porque aquí, cando nós se presentou neste pleno ese inicio de proceso de liquidación desta entidade, xa dixemos moi claro cal era a nosa postura. Por certo, postura que estamos defendendo, creo que con coherencia e con responsabilidade. Por un lado, na comisión liquidadora, creo que estamos actuando de forma absolutamente responsable na defensa dos intereses desta provincia e tamén dos traballadores de Suplusa, pero, lóxicamente, con lealtade a dito organismo. Pero, nesta casa, na Deputación, que en teoría é quen se subroga nas funcións que tiña a Suplusa, vamos a ver que pasa. Estamos a falar dun polígono industrial que leva tramitando o Concello dende fai 4 anos, primeiro a través dun proxecto de sectorización e dun plan especial urbanístico para, lóxicamente, adaptar
a realidade urbanística legal deses terreos ao asentamento de naves e empresas nese Concello, 4 anos nos cales o Concello de tramitación foi conseguindo todos os informes sectoriais e todos os informes legais necesarios para que ese solo industrial de Río Torto fose unha realidade. E despois, en segundo lugar, e recentemente vense de aprobar no mesmo Concello o definitivo, e de forma definitiva, o proxecto de urbanización de dito polígono. Este polígono é un polígono promovido por Suplusa e a cal, neste momento, pola situación na que vostedes apuxeron, lóxicamente é esta Diputación a que ten que subrogarse nas súas obrigas, nas súas compromisos e, donde logo, nos proxectos desta provincia. A nos xa nos consta que existen problemas de retrasos noutros polígonos industriales. Non nos vamos a decir hoxe aquí, pero vamos a seguir adiante a ver como se van alevando. Dende logo, o que non vamos a permitir é que esa liquidación de Suplusa só sirva para presuntamente ir vaciando esta Deputación, como dixo unha parte do Goberno. Por eso, entendemos que teñen un bon momento agora mesmo nesta iniciativa para apoiar a inclusión no proxecto de orzamentos, que ademais anuncian que vai a ser inminente, da cantidade suficiente para poder licitar ese proxecto de urbanización do polígono de Río Torto que o Concello vende a aprobar definitivamente de forma inminente. Por todo eso, falando, creo que ven a caída esta moción, porque vimos de falar dos xóvenes, do asentamento, agardamos que non sexan vostedes cómplices da emigración dos xóvenes de Río Torto, porque non fai falta, failles moita gracia, porque vostedes suelen manexar con certa flexibilidade a literatura, pero na práctica son bastante menos eficientes. Por lo tanto, estamos nunha obriga co Concello de Río Torto e cos veciños de presupostar en primeiro lugar e licitar en segundo lugar as obras polas que leva apostando os veciños e o Concello e o alcalde de Río Torto nos últimos 4 anos. Moitas gracias, señor García. Se me permite, o literato que hai aquí é o meu amigo Agustín. O resto, aprendices. Así que, señor Castro, ten usted o seu turno. Ben, a veces sorprende algunhas afirmacións e din os motivos para liquidar Suplusa do BNG do PSOE, pero firmamos un acordo todos os que estamos representados nesta Cámara, ou é que eu non estou aquí, non o sei. O mellor non firmaron vostedes a liquidación? Non, pregunto, o mellor é que eu vivo noutro mundo, pero eu creo que vostedes asinaron, creo, o mellor, cando falen os meus compañeiros e tal, o mellor alguén pode poñer luz sobre eso, porque o mellor, non. Ben, e vostedes, como sempre, entran neso, pero non entran, e agora traen a moción trampa, que, mentras estamos decidindo. Oye, eu son respetuoso cando interveñen os demais e non falo. Eu pido o mismo respeto, nada máis que... Don Efrén, un segundo, respetar os turnos, porque a mellor non molestarse, deixar o voceiro que diga o que considere, ainda que non nos guste, que a veces pasa eso, pero que vamos a facer? Continúe. Grazas, señor presidente. Bueno, non fai falta que se poñan nerviosos, teñen un turno para contestar. Moción trampa, sí, decías moción trampa, porque mentras estamos decidindo que pasa con Suplusa, está nun período de liquidación, e vostede, señor García, é liquidador e ten tan máis información que calquera dos que estamos aquí, ou tanta como calquera dos licitadores, bueno, pois vamos ver o que pasa e dicir o que pasa con o de Río Torto e con todos. Ahora que pretenden condicionar aquí para empezar a facer alarma, porque isto ben sei como funcionan vostedes. Xa nos conocemos, traemos unha moción e van decir, non, ahora a Diputación non quere facer o polígono de Río Torto. Home, vamos facer política máis seria. Vamos tratar a liquidación de Suplusa, vamos ver como pasa, que pasa con esos fondos e como se pode abordar todos estes proxectos que quedaron pendentes, que, por certo, ao mellor poderíamos entrar como deixaron Suplusa a vostede e o seu amigo e esa xestión, ao mellor era tamén debate, non? Nesta. Entón, claro, póñense nerviosos, non me deixan falar, votan... Claro, traigan mocións serias, vamos tratar de Suplusa, non digan, decidiron liquidala, firmámolo, pero ahora non, traigan mocións serias.
Nós claro que vamos defender o futuro de Río Torto como o de toda a provincia, pero claro, traer ahora, no punto no que está, a liquidación desa sociedade, isto pois está fora de tempo, non é o momento. Evidentemente, todos os que estamos aquí, os meus compañeros de goberno e vostedes lles preocupa o futuro de Río Torto. Seguramente máis a mí que a vostedes, pero por traer esta moción non solucionan os problemas. Vostedes destrozaron a sociedade, deixaronha como a deixaron, e agora aceptaron a liquidación, non se poñan nerviosos. Aceptaron a liquidación e agora queren, como xa non poden gobernar desde a posición subplus, agora queren tomar decisiones. Bueno, pois vamos ir por tempos. O futuro de Río Torto, esta Diputación e este Goberno da Diputación vai non defender, pero vamos facer ben as cousas. Estas chapuzas que facían na legislatura anterior, pois, o mellor agora xa cambiaron as normas do xogo e xa non valen. Vamos facer política seria, vamos propoñer cousas serias, vamos deixar como vai evolucionando o futuro de Suplusa e tomar esas decisiones na que vostedes teñen parte. Teñen a 33% da decisión do que vai pasar con Suplusa. E o que vai pasar con Suplusa ven a este investimento e ven a outros que había pendentes en Suplusa. Pero vámonos decidir entre todos e de todos, e non só de Río Torto agora con esta moción, porque queren facer trampa sempre e non lles vale. Non lles vale. Xa sei que se puxeron nerviosos, pero claro, hoxe tuveron un pleno duro, pero é o que hai. Moitas gracias, don Efrén. Polo Grupo Socialista ten a palabra doña Pilar García. Gracias de novo, señor presidente. Señor García non escolleu moi ben a moción para traer a pleno, porque de verdade que eu non quixera verme no papelón que acaba de asumir vostede. A vostede pasa igual que a compañeira Mónica e que a min, que somos liquidadores da sociedade provincial de Suplusa e asumimos ese papel, supoño que a vostede lle pasaría como o resto, porque os grupos políticos confiaron en nós para que o fixéramos. E vostede agora pretende... Bueno, a verdade é que non sei moi ben o que pretende. Eu creo que máis ben que se equivocou de banquete, foi á boda que non era, quixo comer os pinchos en Suplusa e agora ven aquí o menú principal ou ao revés, porque non entendo moi ben o que busca con todo isto. Mire, eu vexo moito mellor no papel de liquidador de Suplusa, con esa seriedade que vostede ten ali, con esa sensatez, con ese peso, do que o vexo aquí. E sabe como a min que é moi difícil diferenciar os dous papeles. Fai pouco que tivemos un encontro con un alcalde da provincia, ao cal non me vou a referir a nivel persoal. Creo que todos fomos conscientes de que non é fácil diferenciar as dúas partes, pero claro, supoño que abducido pola pretensión do seu grupo político, pois chega aquí intentando facerse protagonismo de algo que non compete. E, dende logo, eu estaría moito máis a gusto se vostede non houbera asumido este papel, porque tampouco me obrigaría en certa medida a ter que asumilo a min. Vostedes votaron a liquidación de Suplusa a favor neste pleno, explíquelle aos medios por qué. Digo claramente, a entidade provincial, a empresa provincial foi útil para esta provincia ata que vostedes a gobernaron no pasado mandato. Aí perdeu a súa utilidade, señor García. Aí deixou de ser útil. E sabe no mellor camín, vostedes solos se meteron no lío. E hoxe vostede volvese meter no lío aquí neste pleno da Diputación. Eu deille un consello, sesgadamente, nalgúnha reunión que tivemos da Comisión Liquidadora, intentando diferenciar perfectamente os dous papeles, que, insisto, non é doado, porque no fondo somos políticos, diputados provinciais, e nos dedicamos a isto, a política, por máis que algúns queiran camuflalo. Pero esta é a realidade. E ali temos que exercer con maior rigor como liquidadores dunha sociedade. E en atención a ese rigor, temos que ter varias cousas en conta. E a primeira delas é que habería que ver, e vostede sabe ben como se fan as cousas, e coa naturalidade coa que falamos ali, habería que ver se efectivamente a obriga de Suplusa a día de hoxe está vixente ou non. Eu teño dudas, cando menos quero sabela, e poder trasladarlle ao grupo. Hai que velo, non se enfaden, deixen falar, por favor. En segundo lugar, esa comisión liquidadora, os tres liquidadores, vostede sabe ben como funciona, deberíamos acordar a sucesión das obrigas de Suplusa á Deputación, o mellor non só desta, o mellor de moitas máis.
Eso hai que valoralo e hai que velo. Vostede sabe como están os deberes ali. E que se van facendo pasiño a pasiño e pouco a pouco e intentando non cometer faltas de ortografía. Sabe, verdad, señor García? E por último, unha vez que fixáramos todo eso, deberíamos estudiar a posibilidade de incluir a dotación orzamentaria aquí na Diputación. Ese é o paso último. A liquidación de Suplusa, sabemos que nos demos un plazo que o acordamos todos, de arredor de 2 anos. O gallá que sexa menos. Pero veñen aquí con un interés político que non ten nada que ver coa xestión que se está facendo, que intentamos manter allea para que non afecte a outras cuestións aquí na Diputación do asunto de Suplusa. Señor García, pareceme pouco serio. A verdade é que me sorprendeu que vostede quixera asumir este papel. Non o vexo cómodo como actor tampouco nesta situación. E os demais, o que faremos é remitirnos ao que se acorde nesa comisión liquidadora de Suplusa, que se me permite a licencia, tamén o vou a dicir, na que en ningún momento, ou eu non o lembro, nomeou vostede a Río Torto. Eso tamén é así, e aquí o deixo. Moitas gracias. Gracias, doña Pilar. Señor García, ten vostede o segundo turno. Miren, dicen no meu pueblo que nestes casos se me pinchan non sangro. E dígolles por qué. Porque a verdade é alucinante o que acabo de oír a todos vostedes. Alucinante. Primeiro, venme a min dar explicacións de que non me sinto cómodo. Síntome moi cómodo na defensa desto. E demais, é absolutamente compatible porque aquí non son un liquidador de Suplusa, son un representante, un deputado do Grupo Provincial do Partido Popular que defendemos o interés da nosa provincia. Dice o señor Castro que no pleno firmamos e demais e tal. Vostede, señor Castro, debíase adormecer como o señor Rivera. Hoxe, naquel pleno tamén se debeu adormecer. Durman mellor de noite, non veñan con tanto sono. Dixemos moi claro que íbamos a facer. Dixemos moi claro que íbamos a defender os intereses dos traballadores de Suplusa e que íbamos a defender os intereses industriais e da rede de servicios sociais desta provincia. E vámonos a facer. Eu son absolutamente leal coa Comisión Liquidadora, porque ali na Comisión Liquidadora non plantexamos estes temas do ámbito político, pero aquí sí, que é o que nos corresponde. Se hoxe esta provincia non ten un órgano que xestione o solo industrial é porque vostedes quixeron. E nós dixémoslles, vamos a entrar nesa Comisión Liquidadora, pero dende logo esta Diputación non vai a deixar os concellos da provincia de Lugo sen solo industrial. E tense que subrogar. Eso estamos facendo con absoluta lealdade a Comisión Liquidadora na que estou e con absoluta lealdade a esta provincia e aos nosos concellos. Vostedes acaban de falar na moción anterior dos xóvenes e do tecido industrial, vostedes. E agora xa non saben nada deso. Xa non se acordan deso. Xa non lles importa nada o tecido industrial de Río Torto. É pequeno, importanlle só as grandes empresas. Será que por eso tratan tan ben a Alcoa e a Ence? Non, si. Ese é o tecido industrial que a vostedes lles importa. A vostedes non lles importa nada, señora Pilar García Porto. Que me vai a decir a min de que non estou cómodo? Estou comodísimo, comodísimo. E non só porque así o sexa, que tamén, que é cómoda, pero é porque de absoluta xustiza o que está facendo o Partido Popular neste intre. É de absoluta lealdade á Comisión Liquidadora, de absoluta. Sí, señora Porto. A Diputación Provincial de Lugo ten que subrogarse nas obrigas que tiña a Suplusa. Se non, sabe que pasa? Que o que pasou no seu pacto é que vostedes aceptaron o que lles exixía o BNG, que era iniciar a liquidar esta Diputación. Pois díganos. Díganos. Ahora xa non hai quen tramite solo industrial nesta provincia. Ahora os concellos desta provincia que tiñan solo industrial e que levan 4 anos pelexando por el, xa non lle importa a ninguén. No, tranquilo estou. Tranquilo, é para que non se adormeza tamén vostede, que parece que veñen hoxe con moito sono. Pois para que non se durma. E para que non me poña en min ningún tipo de deslealdade a Comisión Liquidadora, que non hai, e desde logo non vai erradicar para nada este discurso. E máis, hai anuncio que vamos a ter máis situacións como esta, porque a provincia está paralizada por a súa decisión política. E iso, naquel pleno, na que aceptamos entrar na Comisión Liquidadora, xa dixemos que non o íbamos a aceptar. Señor García, moitas gracias. Estamos cerca do Nadal. Onde está ese espírito navideño? Tranquilidade, tranquilidade. Señor Castro, ten o seu segundo turno. Sí. Ben, agradecer primeiro a señora Porto e ao señor García que me aclararan que vostedes firmaron o mesmo acordo que firmaron todos, porque xa pensei eu, digo, ostras, que me pasou, non? Porque oíndos falar, firmaron o mesmo, porque era o mesmo documento, e aprobaron o mesmo que os demais. Ora,
pode dar as explicacións que queira, pero firmaron eso sí ou sí. Bueno, bien, partimos desa base, xa algo avanzamos. Oigan, esas cousas que a veces parece que levantaron a mão, non se sabe por qué, pero ahora non queren. Ben, vamos ao debate serio. O tecido industrial claro que nos preocupa, pero hai que tratalo dunha forma seria. E non trendo aquí que pasa? A vostedes só les preocupa o proxecto de Río Torto, non había máis proxectos, non o sei, vostedes saben máis do que pasaba en Suplusa que eu, pero, bueno, pues, o que se está a facer na liquidación é tratar o problema, refiérome a solución aos traballadores e a solución a esos proxectos dunha forma seria, o que me traslada a miña compañeira Mónica e Pilar. Estáse traballando en solucionar eso. Ben, pois eu confío no seu traballo, máis no delas que no seu, teño que dicirlo, pero confío no seu traballo. Vamos deixar avanzar, vamos ser serios. Firman un pacto, deixen que avance eso. Aquí nadie falou de non facer esas cousas ou de que non nos iban preocupar os traballadores. Pero claro, vostedes, como eso nunca lles ven, ainda teñen ese pouso da legislatura anterior e queren, bueno, gustalles así un pouco algo menos serio, menos ordenado, bueno, pois ahora trátase do contrario. Trátase de buscar soluciones e de traballar para esta provincia dunha forma seria. E agora, tomaron esa decisión, ustedes, se dormen mal con esa decisión, explíquenla, pero tomaronla. A de disolver Suplusa igual que os outros. Cada un tería as súas motivacións, pero vostedes tomaron. Ben, pois vamos a darlles tempo a que esa disolución avance e que se vayan solucionando esos problemas, que aquí nadie, por parte do goberno e das liquidadoras que comparten ese traballo con vostede, falou de que non se foran facer esas tarefas pendentes, ou mellor, non sei, pero eu teño comunicación diaria e cercana con as dúas, e non se falou deso. Pois non veñen aquí para xenerar unha alarma, e en algo que vostedes están, queren poñerse a parte de afora, pero están. E teñen a mesmo peso nas decisións que teñen o resto de grupos. Entón, se están e se vai decidir e vostedes son o garante de que eso vaya ben, pois deixen no ir, pero non vamos facer chapuzas e, claro, a vostedes gostoulles moito do ano pasado, pero o da legislatura pasada, pero destrozaron Suplusa, a imaxe da institución foi a que foi, bueno, pois ahora vamos a seriedade, vamos traballar por Río Torto, e vamos traballar por todos os lucenses e lucenses, pero dunha forma seria e con propostas serias. Vamos ver, disolver unha sociedade non é algo sinxelo, deixémolo andar sin poñer paus nas rodas. Muchas gracias, don Efrén. Doña Pilar, ten un segundo turno. Ben, eu, en certa medida, a verdade é que entendo a súa frustración ou o seu cabreo, a súa transformación neste pleno, porque o que si é verdade é que eu creo que vostede non tivo en ningún momento mala vontade cando o seu grupo suscribiu ese acordo e o nomeou como liquidador da sociedade provincial. Non, creo que non. O que pasa é que agora, en certa medida, eu creo que tamén se dá conta da utilización que pretenden facer da súa situación e como non hai un proxecto de provincia, pois veñen con esta moción puntual ao pleno. A min particularmente me preocupa que o Partido Popular este nesta situación, nunha falta de rumbo, nunha desorientación política, pero tamén que a vostede o vincula directamente coa liquidación desa sociedade. E eu simplemente lle quero dicir unha cousa, non é o camiño. Intentaron coas residencias, intentaron confundir a poboación, intentaron sementar unha alarma entre os alcaldes, e non é o camiño, señor García. Vostede sabe co rigor e ca seriedade que se está traballando. E vostede sabe que somos quen de cumplir os acordos. E ao igual que acontece coas residencias, que queremos garantizar que se sigan mantendo, cos polígonos non queremos deixar tirado na cuneta a ningún concello que precise do desenvolvemento de solo industrial. Estoulle falando como grupo político neste momento, pero vostede tamén pode comprobalo na Comisión Liquidadora de Suplusa. Para nada. Esa non é a nosa proyección. Nós non dixemos en ningún momento que a Deputación non se fora a subrogar. Voulle repetir claramente os 3 pasos que hai que seguir e que son os que nos dan cobertura xurídica para poder tomar as decisións. Primeiro, hai que ver se a obriga de Suplusa de promover o polígono de Río Torto, e me vou a ceñir só a Río Torto porque logo isto haberá que extrapolalo a todos e cada un dos proxectos de polígonos que hai na provincia, se sigue vixente. Ese é o primeiro paso.
temos que saber en que situación está ali na sociedade. A vostede nunca lle oín preguntar, ata o momento. Ainda nunca lle oín preguntar, pero, bueno, teremos tempo de falalo. A partir de aí, unha vez que se comprobe se esa obriga está vixente ou non, e no caso de que o este na comisión liquidadora, poderemos acordar a sucesión das obrigas á Deputación. Na comisión liquidadora poderemos acordar a sucesión desas obrigas á Diputación. E o mellor non só desta obriga. O mellor nos temos que plantexar outras moitas. Eu, de verdade, creo que a liquidación de Suplusa non é algo menor e creo que nos vai a dar moito traballo porque só o polígono de Río Torto, señor García. Hai outros moitos proxectos en Suplusa que haberá que ver como se abordan. E a partir de aí, unha vez que se efectúe esa sucesión de obrigas, haberá que estudiar a dotación de orzamentos da actuación. Polo tanto, imprescindibles eses 3 pasos. Imprescindibles para ter unha fiabilidade xurídica que tanto nos preocupa aos 3 liquidadores, como o resto de integrantes desa comisión liquidadora, os 2 técnicos, para poder avanzar. Polo tanto, fiabilidade xurídica, primeiro. Moitas gracias. Moitas gracias, Pilar. Señor García, ten turno de peche. Definitivamente queda demostrado cal era a vontade do bipartito neste sentido. Traen aquí, ahora votan ya a comisión liquidadora. Non se preocupen que na próxima comisión liquidadora, se o Concello de Río Torto lle dirixe algún tipo de escrito, se tratará. A ver se logo Suplusa vai a continuar. Porque, mire, xa lle digo unha cousa, se Suplusa licita este polígono, igual que outros, pois non hai problema en que non se subroga a Deputación, porque esa obriga parece que non se vai transmitir. Pero xa lle digo que non, e vostede o sabe. É absolutamente deleznable o que vostedes están a decir. Porque os únicos que están confundindo a comisión liquidadora, esa que crearon vostedes, con este pleno son vostedes. O único certo é que os polígonos industriais desta provincia ahora mismo, polo que acaban de decir, están paralizados. E xa lle dixen que non era só o caso de Río Torto, virán outros máis. Pero non están paralizados por unha cuestión do azar divino, están paralizados por a decisión que tomaron vostedes para estar todos sentados aí xuntos. Por eso están paralizados, e por eso se vai a saber. E, señor Castro, hemos de traer ese pleno e o que se firmou para que se entere, que non se entera. E, por certo, e xa para rematar, señor presidente, Suplusa, para ben ou para mal, gobernou no Partido Socialista e o BNG os últimos 12 anos, que parece que se olvidaron. Vostedes, non o PP, vostedes, señor Castro. Gracias. Moi ben, rematado a hora do día, este debate deste punto, rematado deste punto, pois sometemos a votación nesta moción do Grupo Provincial do Partido Popular. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? 13. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos agora ao punto número 9, que tamén é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular en defensa das liberdades educativas consagradas na Constitución. Non sei quen vai intervir por parte do Grupo Popular. Doña Elena, ten vostede a palabra. Pois moi bo día a todos e a todas. Certamente coincido co meu compañeiro que menos dormirme, señor Rivera, neste pleno dalle un ganas de facer moitísimas cousas, pero non de dormir. Empezamos unha última moción da orden do día e pode parecer que sexa unha temática moi alonxada da nosa provincia, pero certamente a continuidade do anunciado pola ministra de Educación o pasado 14 de novembro afecta pois a 7.200 nenos desta provincia, a 316 centros e a 573 mestres que imparten en varios colexios da nosa provincia, ao longo da provincia, non só na cidade de Lugo. Como decía, na inauguración do 15 Congreso de Escolas Católicas ante 2.000 profesores e directores e tamén educadores de centros de toda España, a ministra de Educación facía esta afirmación, que de ninguna maneira se podía decir que o dereito dos pais a escoller unha enseñanza religiosa ou a elexir un centro educativo podría ser parte da liberdade de ensinanza. Viña dunha maneira pois bastante provocadora, tendo en conta o contexto en donde o manifestaba, poñendo en cuestionamento un dereito fundamental que se recolle no que foi para nós, ou eu así, con total sinceridade e compromiso manifesto,
a norma que maior prosperidade, maior progreso e maiores dereitos deu aos españois e tamén, por suposto, aos galegos. Nesta exposición de motivos explicamos un pouco como se regula na Constitución, creo que é sobradamente coñecido por todos ustedes, pero fundamentalmente nese artigo 27, en donde se recolle que todos teñen dereito á educación e que se recoñece a liberdade de ensinanza. Tamén citamos na exposición de motivos o artigo 26.3 da Declaración Universal de Dereitos Humanos, onde fai fincapé no que os pais teñen dereito preferente a escoller o tipo de educación que queiran darlle aos seus fillos. Pero o máis importante, sin entrar na exposición de motivos, son os acordos. No punto 1, respetar e defender a Constitución española e a xurisprudencia emanada do propio Tribunal Constitucional en relación ao artigo 27, que sitúa no mesmo plano de igualdade o dereito á educación e a liberdade de ensinanza mediante un desenvolvemento armónico de ambos dereitos. Garantir aos pais, como primeiros responsables da educación dos seus fillos, que elixan o tipo de educación e o centro educativo onde os queiran escolarizar. Defender a rede de centros concertados como garantes da existencia dunha oferta plural complementaria á rede pública, tal como manifesta o propio Tribunal Constitucional e, por tanto, a liberdade de elección das familias, asegurando a igualdade de oportunidades das mesmas no exercicio deste dereito, o que implica que ambas redes, pública e privada, concertada, terán que ter os recursos necesarios para asegurarse dese dereito. Promover e respaldar a autonomía organizativa e pedagóxica dos centros, respetando o carácter propio dos mesmos para desenvolver proxectos educativos de calidade que poidan responder ás inquedanzas e prioridades das familias, co fin de que poidan elexir con total liberdade. Garantir a existencia e a gratuidade dos centros de educación especial, tanto na rede pública como na privada concertada. Respetar o artigo 27.3 da Constitución, que obriga aos poderes públicos a garantir o dereito que asista aos pais para que os seus fillos reciban a formación religiosa moral que estea de acordo coas súas propias conviccións. Abandonar calquer intento dirixido a suprimir a demanda social do 109.2 da LOMCE como factor determinante para que as administracións, agora de ofertar as plazas educativas, e dar traslado deste acordo ao Goberno de España. Foron tantas as provocacións escoitadas durante esta mañá que é moi difícil circunscribirse ao asunto sin contestar moitas delas, pero creo que, tendo en conta o momento no que estamos a vivir no noso país, tendo en conta ese futuro incierto en moitas decisións e pactos de goberno por un partido que, hasta a data, non coñecíamos a súa forma de goberno, si coñecemos o seu ideario, en moitos aspectos nos preocupa. Estoume a referir, por suposto, a ese pacto entre o Partido Socialista e Podemos para o futuro do noso país. Estoume a referir tamén a posible ruptura de dereitos fundamentais, algo que podía, como empecé, parecer moi lonxe, pero está moito máis cerca do que nos creemos. E no caso da nosa provincia, incluso xa o cuantifiquei. É un momento en donde os grupos políticos teñen que decir dunha maneira clara se están á dereita ou á izquierda, aínda que moitas veces, e iso non sexa por identificar dereitas ou izquierdas, sino no lugar. Estamos moi habituados a tirar a pedra a esconder a man, ou, como vimos en distintos asuntos que aquí se debatiron, exixirlle a outra administración unha cousa, pero cando temos que tomar unha decisión que nos afecta e no que somos competentes, decir absolutamente a contraria e non poñernos colorados. Cando afecta o polígono do Río Torto, cada un dará as súas explicacións e ao final os veciños decidirán, pero xa cando está afectando a dereitos fundamentales, paréceme se cadra moito menos permisible esa ambigüidade contestar con un ataque. Non sei se neste caso van a ter que ver algo de Feijóo, probablemente sí, porque todo o que pasa neste país, en Bruselas e no mundo, sobre todo se é malo, pois ten culpa Feijóo, e se é bon, evidentemente nunca pasou por ali. Pero neste caso, pareceme superimportante o posicionamento dos grupos. É verdade que este partido fixo a nivel nacional, e fixo dunha maneira moi clara, moi comprometida, porque, indudablemente, detrás dunhas siglas hai uns valores, e a liberdade, como di tamén o artigo 1º da nosa Constitución, é un dos primeiros que queremos defender. Gracias, doña Elena. Polo Grupo Provincial Socialista ten a palabra doña Ana Abelleira. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día a todas e a todas. Quería empezar esta primeira intervención miña felicitando a señora Candia.
pola capacidade demostrada na elaboración desta moción, pola súa axilidade para redactar 3 folios e 8 puntos de acordo obviando as competencias de educación da Xunta do señor Feijóo. E recollendo, ademais, un argumentario da Conferencia Episcopal, do propio PP, de Vox, de Ciudadanos, amparándose no principio básico da Constitución como é a ambigüedade interpretativa. Merece ser felicitada, señora Candia, porque non é fácil este traballo que vostede fixo. Mire, desde o noso punto de vista, esta moción menosprecia o ordenamento xurídico estatal, autonómico e tamén os acordos internacionales. Como ben dice, estamos suxeitos á Constitución española, pero que a Constitución española, ademais do 27.3, ten moitos máis outros puntos, artigos, hasta 159, se non creo recordar mal. E tamén esos conflictos que vostede indica de interpretación están resoltos pola propia Constitución, no seu artículo 143, donde fala das competencias que se lle atribuyen a cada comunidade autónoma. Voulle recordar, xa falando deso, porque non dubido dos seus recoñecementos xurídicos, nin vou a cuestionalos, pero sí que me parece unha falta de respeto á inteligencia das persoas. O artigo 31 do Estatuto de Autonomía di literalmente que competencia plena da comunidade autónoma a regulación e a administración do ensino en toda a súa extensión, niveles, grados, modalidades, especialidades, sen perxuízo do que estableza o artigo 27 xa mencionado, que, por certo, sendo máis extenso da Constitución, porque ten 10 puntos, vostede só fala de 2 que lle interesan. Fala tamén este artigo do Estatuto de Autonomía das leyes orgánicas e das facultades que atribuye o Estado en materia de educación ás comunidades autónomas. Polo tanto, eu creo que é unha pequena burla que se lle fai á cidadanía na comprensión das liberdades, fala usted. Estamos falando dun dereito e dunha liberdade dentro dos dereitos fundamentales que establece a Constitución. Mire, o disenso en materia educativa venlle de vello. Na Constitución española, nese pacto que tamén menciona vostede da transición, que, por certo, o señor Fraga non aprobou nin firmou o eido social onde se incluía a educación, nese pacto xa había disensos, pero fomos todos os grupos políticos, ademais da situación na que nos encontrábamos, de chegar a un acordo. As leyes orgánicas, 6, desde que se aprobou a Constitución española en materia educativa. Hai 6 reformas en materia educativa, pero os socialistas temos claro a idea do que é a ensinanza pública. E non supón ningún ataque, como pretende vostede facer ver nesta moción, nin ameaza a outro tipo de educacións, como si supoñen algunhas leis aprobadas polo PP, como pode ser a LOMCE, que dá cabida e cobertura legal á privatización da educación. E é relevante que se queden con esta comparación, se me permiten, porque o PSOE apostamos pola complementariedade sin discriminación nin segregación, mentras que o que pretende ou que soslaya esta moción o Partido Popular é a privatización e a segregación. Mire, os PP fakes xa non nos alarma, señora Candia. Socialmente, os galegos e galegas xa sabemos que é cuestión electoralista. Aproxímanse as próximas convocatorias electorais e aquí non hai ningunha amenaza por parte das declaracións da ministra. Non hai amenaza nin a liberdade da ensinanza, nin a NAIS, nin a PAIS, nin a organización educativa, nin os fondos da educación concertada. Pero, bueno, como ben conocen, como diría aquel tamén do seu partido, que na liña do que peor para todos, mejor para mí, bueno, todo eso que xa saben. O PP sempre leva a términos de mercado, sobre todo aqueles aspectos que son piares do estado de benestar que defendemos os socialistas. A educación para nós non ten nin pais nin nais
clientes, nin alumnado mercancía. Polo tanto, eu creo que atende ás necesidades universais e non atendemos a posicións individualizadas e menos cando veñen dirixidas por confesións ideolóxicas marcadas por crenzas religiosas que ao mellor non son as máis axitadas para a educación. A educación e a ensinanza non é un mercadeo, señora Candia, senón que é unha garantía de igualdade. E canto menos debería ser unha garantía de igualdade de oportunidades, que é o que pretendemos desde esta bancada coa educación. E como Partido Popular nunca hai, sempre utilizan o mesmo argumento conservador, que é manter os prestixios do privado a conta dos recortes do público. En eso tamén son vostedes expertos. E senón que lle pregunten ao señor Feijóo, a Xunta de Galicia, por que non se preocupou? Gracias. Moitas gracias. Temos o turno despois. Señor Castro, ten a palabra. Ben, decía a señora Candia na argumentación que un ten que saber se está a esquerda ou a dereita. Eu dígolle, por a miña banda, é unha frase que yo oín a un compañeiro que foi diputado tamén, que é Mario Outeiro, non sei se é del, pero eu teño o corazón á esquerda e os pés na terra. Eu sei moi ben de que lado está, e sei que valores representa o Partido Popular e sei que valores representa o BNG. Veñen aquí con unha moción que a verdade é que tuven que mirar o logo porque pensei que era de outro partido, teño que dicir a verdade. Con a Igrexa nos topamos. Veñen con a Constitución, que só lles vale para algunhas cousas e para outras non. Curioso, que xa eu quen teña que defender a Constitución, que non me parece tan boa como a poñen, pero a Constitución evidentemente dá dereito a que as familias escollan, pero ningunha obriga a di que todos teñamos que pagar a ensinanza privada do que elixa ese tipo de ensinanza. Unha cousa é liberdade e outra cousa é a obriga que ten o Estado en pagar ese ensino ou non. Cada quen é libre de elexir que tipo de enseñanza quere para os seus fillos, pero, como lle decía, non temos por que pagala a todos. A enseñanza privada é un modelo privado e aquel que poda e queira, pois que utiliza a enseñanza privada, pero a obriga do Estado é ter unha enseñanza pública de calidade e non financiar a enseñanza privada. Os concertos, para nós, para o BNG, os concertos de ensino tuveron algo de sentido na transición, cando non había desenrolado un modelo público suficiente para atender todas as demandas. Había máis nenos e nenas que necesitaban escolarización que os propios medios do Estado podían ofertar nun plazo necesario. Para nós, eso agora foi perdendo sentido e a verdade é que incluso deberían ir camiñando hacia desaparecer. Esa é a postura clara do BNG sobre os concertos educativos. A do señor Feijóo non. Decía ben a miña compañeira que non falan aquí da Xunta, pero é que vostedes teñen as competencias. Xa firmaron novos concertos, por certo, dándolle diñeiro àqueles que segregan entre nenos e nenas. Que o mellor, eso sí que, o mellor temos que mirar en que ano estamos para si con diñeiro público temos que financiar a educación que segrega entre nenos e nenas. E que significa eso para a construción dun país en igualdade. Pero claro, aquí ahora traen esa moción porque se puxeron nerviosos os obispos, me parece. Querían entender unha cousa así. Están nerviosos os obispos porque poden perder parte dunha forma da financiamento. Os pais non, porque poden elexir, xa lles digo, non se preocupen. E volvolles dicir, eu non lles corto cando interveñen vostedes, prefiro que non o fagan comigo. Non se preocupen. Olvídanse tamén de que a Constitución declara que o Estado español é un Estado laico e confesional. De eso, claro, os obispos non lles pediron que incluíran isto na moción, pero dío claramente. Nós, en relación ás creencias e ás religións, pois témolo claro. Calquera pai, nai ou familia ten o dereito de educar na creencia que queira, na religión católica, na musulmana, no ateísmo, no que queira, pero non na educación. A religión e a educación ten que estar separada. En calquer país moderno e xa non tan moderno, falamos da modernidade, pero que isto ven xa da Revolución Francesa. En Francia, que é un país
Pois está separada a educación da religión, se é algo lóxico, algo completamente lóxico. De feito, a nosa Constitución, a Constitución do Estado español declara eso, e na práctica non o é. Pero, aún así, se queren na enseñanza privada ter un tipo de enseñanza católica, téñenna. Nadie lle lo está impedindo. Pero non digan que é unha obriga do Estado ou da Xunta ou de quen queiran financiar a ensinanza católica, porque non o é. Nin atenta con ningún liberdade nin dereito, nin atenta con ninguna liberdade nin dereito de nadie. Aquí non se están coartando ninguna liberdade, todo o mundo pode decidir onde estudian os seus fillos, pero esta moción parece de, non sei como lle chamou, pero eu creo que máis de, non sei, os empresarios da ensinanza católica están preocupados, baixolles o negocio, non sei. Seamos serios, somos un país laico, é a confesional, declara a nosa Constitución, por riba dos artigos que dice vostede, eso é a base do noso Estado. E vostedes queren ir por outra vía. Xa o levan facendo todo o tempo, queren ir por outra vía. Pero non falen de, venen aquí con, claro, vos quereos adiantar por a dereita, entonces vamos poñernos nós tamén a dereita, non vai a ser. Mire, os pais e nais deste país poden elexir onde estudian os seus fillos. Puderon sempre e van seguir podendo, pero non digan que hai que financiar con diñeiro público a ensinanza católica, porque eso non é unha obriga, é unha decisión política que levan vostedes facendo moitos anos. Entón, non poñan alarma onde non hai. Vostedes queren unha enseñanza católica, nós queremos unha enseñanza laica. Eso é saber de que lado está cada un. Decíamos, non sabemos de que lado estamos, defendemos un ensino público de calidade e laico. E ese é do lado do que está o Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias, Luque Fren. Doña Elena, ten o segundo turno. Mire, decían a compañeira que o Partido Socialista non lle dá medo os PP fakes. A nós tampouco. A nós realmente o que nos asusta son os ministros fakes, os que botan as routadas poñendo en perigo a continuidade dos traballadores da Alcoa, botan as routadas poñendo en perigo e certificando o peche dunha empresa nas Pontes ou, neste caso, poñen en perigo a continuidade dos centros concertados. E dicio alegremente nun foro certamente para provocar. Eu agradezco a felicitación, ainda que seña con ironía e sarcasmo, porque chegamos a ser, a verdade, as intervencións tan difíciles de dixerir que hasta cando a unha felicita con ironía, pois mire, hasta yo agradece, non? Porque creo que isto que parecía que era a nova etapa da normalidade, pois cando permitimos falar, a pesar de que, además, neste pleno parece que fallou un pouco o cronómetro instigadoriste, entonces casi todo o mundo fomos un pouco relaxándonos e poidemos escoitar as verdades. E as verdades escoitáronse. E escoitamos ao compañeiro do Bloque Nacionalista Galego dicindo que a súa postura é que os centros concertados desaparezcan. É dicir, é xusto isto o que estamos pedindo aquí, que non desaparezcan. Xusto é o tema que eu quería tratar. Non foi nin sequera unha pregunta, dixo dunha maneira libre. E se iso é así, que non é que afecta aos obispos, eu tamén intentei contextualizar para que a xente non fora un pouco polas ramas ou dixera máis ou menos no que se sinte cómodo, que normalmente non é o asunto do debate, nin tampouco, como normalmente acostuman a facer, a poñer na boca do Partido Popular cousas que non dixemos. Nós estamos falando da liberdade de ensinanza. Estamos falando da liberdade que teñen os padres a elexir o centro. Aquí eu non citei a ningún obispo, con todos os respetos, por suposto, nin citei tampouco a ninguén que non lle afecte directamente esta decisión, pero sobre todo porque é un dereito fundamental. E cando digo de dereitas e esquerdas, que foi o que precisamente animou o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego a decir a verdade, pois non me refería hasta ideolóxicamente, sino que cando toca votar e cando toca decidir queremos un polígono para Río Torta, hai que dicir si ou non. Cando toca dicir queremos reclamarlle ao Goberno de España os 700 millóns que son nosos, pois temos que ver que non se queren reclamar e encima temos que tragar que se nos diga a nós que somos partidistas. Entón, a ver, a coherencia é algo absolutamente importante. Na política, como non se acostuma a practicar, pois xa parece que desapareceu. Pero agora é cando hai que decir a verdade. Nós temos un pacto con un partido que nos facilita o goberno a calquer precio, aínda que queira romper a Constitución e aínda que queira tomar decisións certamente perigosas
para poñer en perigo principios e dereitos fundamentais, que eu podía citar varias sentencias, pero creo que isto non é un debate xurídico, eu tamén a felicito por esa argumentación xurídica, pero aquí estamos facendo política neste caso. E a min váleme a aportación que vostede me di, e eu aceptolle, vou a traducir nunha emenda, que no punto 8, ademais do Goberno do Estado, incluamos a Comunidade Autónoma de Galicia. Non hai ningún inconvinte e así invito a apoiala. Gracias, doña Elena, que por relajas o reloj moito. Doña Ana, ten o seu segundo turno. Moitas gracias. Mire, señora Candia, se me permite, usando termos educativos, como vexo que é alumna aplicada e trae os deberes que lle indica a Xunta por delegación, supoño, do señor Balseiro, moi ben feitos, animo a que consulte coa comunidade educativa e que prepare unha moción coas verdadeiras demandas desta comunidade educativa, porque, como lle digo, nestes 10 anos de incompetencia da Xunta, xa que non quere falar de competencias, en materia educativa tuvo que chegar un afamado chef salir na tele para decir que os comedores escolares dos centros de educación especial, por exemplo, non eran os axeitados. Apareceron intoxicacións alimentarias nas escolas infantís, non se sabe por qué. A escasez do profesorado de apoio tamén é moi relevante. Reducironse un 10% o profesorado da educación galega. Polo tanto, que me ven contando de estas artelladas e destas coherencias cando o Partido Popular non se preocupa para nada de educación pública nin concertada de Galicia? Mire, o Partido Socialista temos unha cousa clara, é que defendemos a educación pública obrigatoria, universal, igualitaria e gratuita, sin perxuicio, como dicen o noso ordenamento jurídico, que xa lle dixen que respetamos, da complementariedade e da planificación necesaria para atender as necesidades sociais actuais en materia educativa. Xusto o contrario que establece esta a súa moción. Polo tanto, non se pode aceptar, simplemente pensa que por poñer Xunta de Galicia lle vamos a aceptar as enmendas, non se lle pode aceptar, porque o que dice nesta consagración que vostede fala, ademais utilizando un léxico que elude a esas crenzas religiosas que eu lle decía, e hai que diferenciar o dereito á educación que teñen garantizados todos os nenos e nenas e a liberdade de elección que ven preferencialmente donde escollen cada pais e nais. E o que dixo a ministra non lle foi que iba a desaparecer a concertada, senón que o único que dixo é que se digo literalmente, amparándose nas 30 sentencias do Tribunal Constitucional, que a Constitución non establece como dereito a elección de centro. O dereito é a educación e a escolarización. E a elección establecese seguindo preferencias que as nais e os pais marcan por residencia e por lugar de traballo. Polo tanto, non mintan. As PPFIs existen. Moitas gracias. Don Efrén, ten o seu turno. Ben, señora Candia, decía como sorprendida que o BNG reconoceu que non lle gusta a enseñanza concertada. Home, dicíamolo sempre. Se de algo non pecamos é que de ser claros. O que si lle explico unha cousa. Nos, cando gobernamos, tamén somos serios e sabemos de que situación. A proposta é, unha vez rematen os concertos, porque non, se hai algo asinado, nos non cambiaríamos no poder, é ir negociando e ir reducindo o peso da educación concertada sobre a pública, porque creemos na enseñanza pública. O modelo concertado non é o modelo do BNG, e iso é claro, non acabo de dicilo eu, non é algo que teñamos escondido no noso discurso, nós somos moi clariños, outros o mellor non o son, pero nós sí. E sentímonos cómodos dicindo eso, que hai que reducir o peso da enseñanza concertada con respecto á pública. Eso é algo que defendemos aquí, neste foro, e en calquera no que falemos de educación e dende sempre. Igual que foi claro o noso claro posicionamento en contra da LOMCE, a peor lei da ensino de largo, pero de largo, que supuxo unha criba do ensino público que, bueno, traeron a moción defendendo a LOMCE, bueno, é complicado. Claro,
E despois lee, claro, non queren falar da religión, pero leo esta moción e casi se retrotrae a casos de Estados Unidos, onde hai estados onde no debate está, como hai liberdade de elegir os pais, o debate está se hai que enseñarlles aos nenos que a Terra é plana ou redonda ou se pode enseñar o darwinismo como algo demostrado, hai que falar da teoría do creacionismo. Bueno, a liberdade está en elegir o tipo de educación, pero non o levemos ao extremo, non fagamos demagoxias, que esta moción só é unha demagoxia, porque non vin a naide, non conozco a nadie neste país, por desgracia, que non pudera educar o seu fillo na enseñanza católica. Oxe, eu non conozco a ninguén. Se me trae un exemplo, o mellor lle digo a solución, porque a ten fácil. Pero eso non é un problema neste país. Entón, vamos ser serios. Tiñan presión para traer esta moción, ben, trouxerona o BNG, e claro, síntese cómodo dicindo que defende un ensino público e laico. E que dixemos sempre, está nas nosas bases, na nosa ideoloxía, sentímonos cómodos. Vostede aquí genera unha dúbida sobre non sei que, pero non está na sociedade. Baixen a sociedade non lle preocupa isto, preocupalle a calidade do ensino público, o prezo dos libros, preocupalle os comedores, preocupalle o transporte, sean serios e miren os problemas, falen cos pais, porque eu de todos os que coñezco desta moción non vin a naide que este preocupado por este tema, naide. Vostedes conocerán, nós non. Nos vexos preocupados por o estado da enseñanza pública, pero non por poder elexir ou non. Moitas gracias, don Efrén. Ten un turno de peche doña Elena Caña. Que o Bloque Nacionalista Galego dice unha cousa cando non goberna e que fai outra cando goberna, o mellor exemplo é as diputacións, que quere dinamitalas, pero cando lle dan ocasión, colle o seu pedaciño de tarta. Mais exemplo caíse é imposible máis claro, imposible, non? Eu só quería facer un convite especialmente ao Partido Socialista, porque vostede non dixo que non lle gustara, dixo que quería que desapareceran, porque as cousas hai que chamalas polo seu nome. Eu facía un invite ao Partido Socialista, porque creo que en asuntos de Estado os partidos constitucionalistas deben ir unidos. E digo yo con convencimento, non somos moito de traer mocións que se vayan a todos os concellos, e ben o sabe, solemos priorizar o que afecta a provincia. Neste caso, creo que esta afecta. E aquí, despois de escoitar de todo, escoitamos no tema da auga, que cando lle decimos a un concello que é competencia del, vostedes din que ten que pagar a Xunta, e cando a Xunta fai un mecanismo para amañar, dice que lle quita competencia aos concellos. Iso é 2 ou 3 exemplos que vimos hoxe, que certamente dá para salir asustado, pero non hai que enfadarse nin alterarse, hai que seguir insistindo e convencendo ao Partido Socialista, que foi un gran partido neste país, que para os asuntos de Estado pode chegar a acordos co Partido Popular. Por certo, como se chegou na pasada legislatura, que tanto endemonian, pero ata agora nada distinto a ela fixeron. Gracias. É un gran partido, doña Elena, non lle quepa duda. Moitas gracias. Bueno, por rematado o debate, sometemos a votación a iniciativa do Partido Popular en relación coa enseñanza. Votos a favor. 12 votos a favor. Votos en contra. 13 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Punto número 10. Dación de conta dos informes do terceiro trimestre de 2019 relativo ao cumprimento dos prazos da Lei 15/2010 da Deputación de Lugo, da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo S.A. e do Consorcio Provincial para a Prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento de Lugo e informes dos meses de xullo, agosto e setembro de 2019, según o Real Decreto 635/2014. Punto número 11, dación de conta da información económica da Diputación de Lugo a 30 de setembro de 2019. Punto número 12, dación de conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera a 30 de setembro de 2019 e previsión a 31 de decembro de 2019. Punto número 13, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de outubro de 2019. Comunicacións de Presidencia non hai. E punto número 15, rogos e preguntas regulamentariamente presentados. Se non estou equivocado, hai 2 rogos e unha pregunta do Grupo Popular. Por orden de rexistro,
O primeiro deles é un rogo en relación cunha estrada de Burela. Así que se queren formular o rogo, doña Elena, o queren formular? Ten a palabra. Bueno, bons días a todas e a todos. O rogo que temos é con respecto a unha vía provincial no Concello de Burela que une co núcleo de San Román do Concello de Cervo. Concretamente, a vía LIUP 1502. É unha vía que ten moito tránsito, bastante tránsito, posto que, San Román é unha parroquia con bastantes habitantes, e é unha vía que é necesario, máis que nada, polo tema da seguridade, pois, facerlle unhas beiras rúas, máis que nada, non? Entón, sin leer o rogo, porque supoño que tedes todos aí, o único que facemos é, que se realicen as obras, perdón, sin ler a exposición, que se realicen as obras de mellora de seguridade viaria na estrada mencionada, LUP 1502, dotando a mesma de beiras rúas e unha rotonda nas inmediacións do cemiterio municipal de Burela co fin de favorecer a circulación e evitar accidentes. Moitas gracias, don Jesús, polo seu rogo. Pasamos ao seguinte rogo que o formula... Non, creo que esta é unha pregunta. Perdón? Esta debe de ser unha pregunta. Non, primeiro está o rogo, por orden de registro. Non, o rogo xa vos acabo de ler. Entón, señor Poi. Perdón, sí. Bos días a todo o mundo. O rogo que presentamos ao respecto do proxecto que se chamouse no seu momento fai cerca de 19 anos, proxecto para a vaguada do Campos de Lugo, unhas obras acometidas cun orzamento de case 1 millón de euros, que incluía un auditorio ao aire libre, un alagó, un miradoiro miño e nel un quiosco de bebidas e que a día de hoxe todo iso está convertido nunha verdadeira ruína. A explotación do quiosco estivo axudicada e funcionou durante varios anos, pero ao rematada a concesión, a Deputación intentou unha nova adxudicación que quedou deserta. Parece que é unha costume dos gobernos bipartitos que as adxudicacións queden desertas, igual que están mal redactadas ou é algo que non cuadra. En todo caso, o entorno de toda esta zona quedou degradado e non se fai absolutamente ningún tipo de intervención neste aspecto. Como dixo o compañeiro, non vamos ler todo o rogo que todos os teñen, así que expoñemos o Grupo Provincial do Partido Popular presenta o seguinte rogo, que a Deputación Provincial de Lugo ven directamente ali onde lle competa por ser de propiedade provincial o terreo ou indirectamente mediante xestións oportunas no caso de que o solo este cedido, tome as medidas oportunas para corrixir un deterioro que afecta a boa imaxe da cidade de Lugo. Gracias. Moitas gracias, señor Poi. Pois o mesmo lle digo, gracias polo seu rogo. E agora sí, a pregunta que ten formulado o Partido Popular, que a defende o señor Jesús Novo, non? Don Jesús Novo. Sí. Este é con referente a varias vías do Concello de Xove, posto que é bastante curioso o tema, posto que o Concello de Xove firmou o 11 de xullo do 18, no anterior goberno da Diputación, un convenio onde el poñía máis do 50% para amañar todas as vías municipais que discurren por ese concello. No propio protocolo que se fixo deste convenio, reconócese o estado pésimo da propia rede viaria provincial. E en este momento hai unha en concreto que é a 2601, que é a que vai, da cual saliron por aí unhas fotos que teño aquí moi chulas, que lle foron plantar eucaliptos aos buracos da carretera. Se algún se lle apetece ver as fotos, enseñes. Concretamente esta vía, como tiña que estar xa rematada,
neste momento, estou falando agora, salto para 2604, neste momento só está axudicada a metade, non a metade exactamente, senón que 2,5 kilómetros dos 5,5 que ten. Pois deixárona bastante abandonada, igual que a maioría que temos todos nos concellos, pero esta máis aínda, posto que estaban en espera de executar a obra que non se ten previsto que comece hasta 2020, posto que se acaba de axudicar a unha empresa para que a comece. Para que faiga a mitad. Bueno, a realidade é que esa vía en concreto está en moi mal estado. Entonces, as preguntas correspondientes son se a Deputación ten previsto cumprir co acordo asignado, como dixen antes, que colle varias vías, e cando vai a licitar o resto pendiente das estradas tanto da 2601 como da 2604. Moi ben, moitas gracias, don Jesús. Mire, voulle dar un dato. O que vostede formula nesta pregunta e que están certamente nun protocolo supera 1,5 millón de euros. Sí, poden coller os ombros, pero supera 1,5 millón de euros. Eu digolle, multiplicamos isto por 67 concellos que ten a nosa provincia, que teñen o mesmo dereito, porque, ademais, o concello que vostede pregunta é o máis rico da provincia. Só hai que ver o que recibe da empresa que, afortunadamente, ten ali ubicada. Pois, iso, 1,5 por 67, dalle 100,5 millóns de euros. 100,5. Bueno, usted me explicará como podemos facer. Se vamos a ter de presuposto en torno a 92, para todo. Pero, aparte desa consideración inicial, lle vou decir que hai unha parte, como vostede tamén se reconoce, que está contratada a unha empresa que se chama Carferlo, que conocerá, e que o importe desa actuación son, en números redondos, 340.000 euros. 340.000, exactamente 339.500 euros. Números redondos, 340.000. É certo que non está toda incluída esa estrada, é unha parte. Por tanto, non lle quepa dúda que a vontade deste equipo de goberno é traballar por todos os concellos, por todos, na medida das posibilidades de investimento que hai. Pero se nos dedicamos a pedir estes volúmenes para un solo, pois, hombre, que quere que lle diga? Vamos a ser serios, porque o resto de concellos da provincia, do seu color político ou do outro color político, tamén teñen dereito a ser atendidos, porque tamén teñen estradas en un moi bon estado. E, ojo, para o firme, non para facer aceras. Para o firme. E eu creo que é prioritario firme que a facer beirarrúas, señor Novo, sinceramente. Hai moitas carreteras da Xunta e do Estado que non teñen beirarrúas. E agora exigimos a Diputación que faga beirarrúas. Hombre, mire, se pudéramos, pois sí. Se estuvera nun casco urbano, pois tamén. Pero eso de que é mellor para asegurar o tráfico, hombre, en calquera carretera é moito mellor para asegurar o tráfico se houber beirarrúas. O Nacional 6, por exemplo. Por exemplo. Entonces, non lle quepa dúda, ese proxecto que xa está en marcha farase e, además, na medida das posibilidades, igual co resto dos concellos. E como non hai máis asuntos que tratar, moitas gracias a todos, levantamos a sesión. Se tuvera máquina dos billetes, tú...